Imos empezando, entón. Ola, moi boa tarde a todas e a todos. Estamos aquí de novo para continuar co programa da man de Marilar Aleixandre. Marilar Aleixandre, doutora en Bioloxía e profesora de Didáctica das Ciencias na Universidade de Santiago de Compostela e tamén escritora. Polo tanto, penso que é unha persoa ideal para falarnos agora sobre o desenvolvemento do pensamento crítico sobre cuestións científicas de incidencia social. Cando remate a súa intervención, como sabedes, haberá unha quenda de preguntas. Non imos ter paradiñas xa para rematar en tempo, e xa non enredo máis, imos escoitala e disfrutade da intervención. Boa tarde. Ben, pois, boa tarde e moitas grazas a todos por estar aquí. Ben, este traballo e todo o que vou contar, pois, como pasa no caso do grupo da UAB, pois, son investigacións realizadas dentro do grupo de investigación RODA, que significa razoamento, discurso e argumentación, que levamos traballando sobre argumentación con proxectos pois desde 1995. Hai algunhas das persoas do equipo do grupo RODA, xa que están aquí da Universidade de Santiago, e algunhas tamén das persoas as que eu dirixín a tese, como Ángela Bugallo, que estará na mesa despois, que foi a primeira, Blanca e Isabela e Pablo, que están por aí, que tamén son teses en curso neste momento. E, bueno, na preparación desto tamén axudoume Blanca Puig, porque eu estive a punto de non vir, onte estive todo o día na cama por culpa de algún bivalvo, que me sentou mal e entón, pois, botoume unha man. E do que falaremos, pois, será, en primeiro lugar, que significa isto das ciencias como unha forma de pensar e razoar, porque un pouco a idea das xornadas, cando falamos delas na comisión, e, bueno, Yolanda Casal, que é a persoa que me presentou, tamén está na Comisión de Ciencia, Natureza e Sociedade, pois foi con esta idea que comentábamos a mañá, e comentaba Fierros tamén, de que as ciencias contribúen a que as persoas aprendan a pensar, e é unha forma específica tamén de pensar e razoar. E isto, fundamentalmente, pois, tal como entendemos nós, realízase a través das prácticas científicas. E as prácticas científicas, que hoxe en día é un termo que se utiliza máis, que é un termo que antes utilizaba o método científico, bueno, despois comentarei un pouco, pero como realmente hoxe en día, pois pénsase que métodos científicos hai bastante segundo as disciplinas e que tampouco teñen uns pasos moi establecidos, pois falase máis de todas as ferramentas que se utilizan na comunidade científica para construir e para validar coñecementos. Por exemplo, para elaborar e avaliar explicacións e para levar a cabo investigacións experimentais. E despois, especificamente, pois falaré dun aspecto que son os componentes do que nós entendemos por pensamento crítico. E sobre isto, pois, temos un par de cousas publicadas con Blanca Puig e, en concreto, xa vou comentar aspectos que teñen que ver con cousas que xa se comentaron a mañán, a cuestión da avaliación das fontes de información, a cuestión especificamente de como avaliamos os coñecementos en base a probas e despois unha parte que é un pouco unha aportación nosa que ven da teoría crítica, como veremos despois, porque non se identifica simplemente o pensamento crítico como basearse en probas, sino tamén como ser capaz de analizar críticamente discursos que, por exemplo, justifican desigualdades, tomando como base a ciencia, ou que implican conflicto de intereses. E o PowerPoint despois deixarello ao Consello para que o coloquen na web, nun sitio onde o teñades accesible, se non queredes tomar notas. Ben, cando falamos de que vamos a falar de cuestións científicas de incidencia social, que quere decir isto? Realmente, moitísimas cousas da ciencia teñen incidencia social, pero isto ás veces non se fai patente na clase. E o alumnado, por exemplo, cando está estudando ciencias,
e sabemos que é un problema que temos en toda Europa é a perda de interese e a perda de carreras científicas, pois non percibe isto, non? En España, no conxunto de España, en Galicia debe ser similar, pasamos do 27% no ano 2000 de carreras de ciencia, enxeñería, matemáticas, todo isto que se chama STEM, pasamos o 25%, o sea, perdemos 2, pode parecer que pouco, pero é que leva a tendencia. Entón, por exemplo, debemos abordar na clase a cuestión das razas humanas, non? Os nosos desempeños son debidos aos nosos xenes, veremos algo sobre isto da tese de Blanca Puig. Para poñer un exemplo de que isto está todo o día na prensa, pois, bueno, se podían encontrar moitos, por desgraza, pero esta é a famosa Mariló Montero na televisión española, o 24 de decembro de 2012. ¿Está viendo nos órganos de alguien que ha matado a otras personas? Dice, no está científicamente demostrado que el alma no se transmita en el trasplante de órganos. Ben, pois, bueno, non vamos a falar de todo o que está aquí dentro. Ou algunhas cuestións que temos, bueno, abordado, pois, algunhas teses, como a cuestión de se é sustentable a agricultura de peixes carnívoros, como salmón ou rodaballo, ou se ten que ver con intereses comerciais. Hai cuestións que, aparentemente, pois, no seu momento, non se percibe a incidencia que teñen. Este é un caso moi famoso en Galicia, que é a desecación da lagoa de Antela, nos anos 50, creo que acabou en 1956. Isto é tal como representaba Fontán no mapa. Nese momento era a lagoa, a extensión de auga doce maior, por suposto, de Galicia, da península. Entón, pois, xa sabedes como foi a historia, non a vou contar, desecouse coa idea de que ali iba a haber os cultivos maravillosos, pois na realidade, pois non é o mesmo a ribeira, é o mesmo que a historia do Nilo e as presas, non é o mesmo a zona de inundación que toda a lagoa, pois. Outro exemplo pode ser o terremoto de Lorca. O terremoto de Lorca, tamén sabedes, tivo 5,1 grados Richter. O hipocentro era bastante superficial, houve 9 víctimas mortais e houve moitísimos danos a edificios. Un estudo que saiu 2 anos despois relacionaba a magnitude coa sobreexplotación de acuíferos, que sabedes que en todo Murcia hai unha tremenda sobreexplotación para os regadíos. Aumentou a magnitude a emisión extrafalla. Este é un problema que neste momento estamos vendo cousas semellantes que ocorren co fracking, o sea, todas as consecuencias que pode ter o fracking, non? Outro exemplo, xa digo que sobre isto da tese de Blanca Puig, é se hai diferencias genéticas en inteligencia sobre as razas humanas. E isto é o que se coñece como determinismo biolóxico, esa idea de que as capacidades e os desempeños das persoas están determinados únicamente pola súa natureza biolóxica, polos seus xenes, cando hoxe en día sabemos que non é así e que as persoas, as súas características, podemos decir globalmente, hai os grupos sanguíneos non están determinados polo ambiente, non? Pero moitísimas características teñen que ver pola interacción entre xenotipo e ambiente. Porén, resulta que temos casos como, xusto estaba Blanca empezando a tese, cando James Watson les dixo que os negros eran menos inteligentes que os brancos. Isto fixo portadas en todo o mundo. Nos levámoslo a clase isto, en secundaria ela estaba facendo a tese e eu levei na clase tamén nas miñas clases na facultade. Algúnas das reaccións das persoas na facultade con isto era, pero bueno, Watson é premio Nobel de Xenética, non? Entón, saberá o que di. Isto falaremos despois que é o argumento de autoridade e, claro, segundo que persoa diga que cousa ten unha repercusión moi diferente pois que se a di outro calquera. Tamén, pois, ben, o sea, Blanca pois ten unha serie de noticias de prensa no fútbol, sobre isto, bueno, pois xa veríades, fixemos un artigo, vamos, falando desto, a infidelidade masculina causada por genes, non? Eu contestei en outro artigo do País que a COE ve en los genes la clave del éxito escolar. Isto é de Antonte, non estamos falando do século XV. Sarkozy cree no determinismo genético de pederastas e suicidas. Bueno, Sarkozy porque xa sabemos, é francés, o presidente francés. Vamos a meternos un pouco con Cristian.
Pero tamén hai un señor que coñecedes máis que decía esto: la desigualdad natural del hombre viene escrita en el código genético, en donde se halla la raíz de todas las desigualdades humanas, en el que se nos han transmitido todas nuestras condiciones, desde las físicas, salud, color de ojos, pelo, corpulencia, hasta las llamadas psíquicas, como la inteligencia, predisposición para el arte, el estudio de los negocios. Mariano Rajoy creo que se presenta outra vez a presidente do goberno. Isto é de 1983, hai moitos anos, hai varios artigos no Faro sobre este tema, porque era contra a igualdade, contra, nese momento, o goberno do PSOE, e el nunca se distanciou de que isto, claro, el decía que non valía de nada unha lei de igualdade ni nada, porque realmente a desigualdade xa levamos nos genes. O sea, é con isto únicamente que vexamos que isto está moi repartido, non é que pense a xente que, en fin, analfabeta ou tal. Bueno, por certo, neste mesmo artigo, Rajoy decía que o número de cromosomas da especie humana era 48, pero bueno, eso non sei, vamos, eso é outra cousa. Pero quero dicir que o di xente, pois eso, que poden ser presidentes de un país, o sea, que poden ser premios Nobel, e entón, pois non é de extrañar, o sea, que moita xente pense que moitas destas cousas están nos xenes. Entonces, como colaboran as ciencias a axudar a pensar críticamente sobre estas cuestións? As ciencias teñen unha forma de traballar que podemos decir que un dos seus sustentos é as probas, e isto é o que chamamos cultura científica. Por iso, cando aquí, desde a comisión esta que está dentro do Consello da Cultura, que vos podedes imaginar que a meirande parte de comisións pois son sobre cuestións de humanidades, de música, de arte, de etnografía. E hai unha comisión que xa se creou hai moitos anos, nos tempos de Carlos Casares, porque a cultura científica tamén é parte da cultura galega, pois esta cultura está baseada nunha forma de traballar e nunha forma de pensar. E hoxe en día, pois o que decimos é que estas prácticas científicas, esta forma de traballar, ten tamén que formar parte do que se aprende na escola, porque se estamos de acordo que as ciencias non é únicamente saber, coñecer unha serie de modelos, saber as leis de Mendel, saber o modelo de expresión dos xenes ou saber o modelo de partículas, sino saber a forma de traballar, isto é o que temos que traballar co alumnado. Isto das ciencias como forma de pensar, a mí me parece moi interesante como di Jonathan Osborne, é un profesor de Stanford, que é o que coordinou o último informe PISA, e di que as ciencias, e tamén o ensino das ciencias, teñen que incluir explicar como sabemos o que sabemos e por que cremos o que cremos. O sea, non é únicamente, a ver, sabemos isto, sino sabemos isto do xen, sabemos isto da fotosíntese, porque, e cremos o que cremos sobre isto por esta razón, non? E el di que contribúe a ese compromiso coas probas que é a base epistémica das crenzas científicas. Para el, isto o considera incluso como unha contribución da ciencia á cultura contemporánea. As ciencias, xa desde hai moitos anos, non as ciencias recentemente, sino que na cultura hoxe en día é algo que está xa aceptado e contribúe a promover a racionalidade e o pensamento crítico. Que é isto que chamamos prácticas científicas? Bueno, hai moitas definicións, esta é unha delas, moi coñecida, pero basicamente o máis importante é que aprender ciencias comprende, entre outras cousas, e isto teria que ser tanto en infantil, como, cando digo infantil adrede, aí está Sabela, que non me deixará mentir, que está traballando en educación infantil, e o alumnado de educación infantil, cando se traballa ben, como traballa o grupo Torque, pois toma parte nestas prácticas. En primaria, en secundaria e na universidade tamén. Tomar parte nas prácticas de construción de coñecemento da comunidade científica, aprender como se construe o coñecemento. Hai 15 días estaba falando, non desto exactamente, falando especificamente do traballo no laboratorio na Facultade de Químicas. E entón me decían, é que esa forma de facer as prácticas é o que teríamos que facer aquí. E, de feito, dos grupos me escribiron despois que van cambiar as prácticas ali na Facultade de Química de como se fan. Para que? Para facelas máis acordes con que o alumnado sexa consciente de ese traballo que está facendo e que teña que facer algo de, por exemplo, diseñar as prácticas, non simplemente
seguir unha receita. E as tres prácticas que consideramos importantes, pero vamos a falar de unha delas nada máis, as que se consideran. Cando digo isto, non é que as considere eu, as considera, por exemplo, o informe PISA, son as tres competencias. En Europa chamase máis ben competencias, prácticas é un nome máis usado en Estados Unidos, no informe PISA son estas tres as que se avalían, e en Estados Unidos o novo currículum que se chama New Generations de 2013 tamén está centrado nestas tres prácticas. E son desenvolver explicacións, mediante os modelos científicos, avaliar coñecementos en base a probas, que é do que imos falar nós, e despois resolver problemas planificando e levando a cabo investigacións, que sabedes que isto é un pouco diferente de como, de simplemente ir ao laboratorio e facer algo seguindo uns pasos. No currículum da LOE se incluíase unha parte de proxectos de traballo científico no tema 1. No currículum da LOMCE, que cambiou moitas cousas, pero esta é unha das cousas que conserva sempre nas materias de ciencias da natureza, chamanlle formas de traballar da ciencia, algo así, e que implica facer un proxecto, que pasa que non dá un tempo específico que se debe dedicar a eso. Bueno, esa é outra discusión, pero quero dicir que hoxe en día estás empezando a contemplar nos currícula, e eu, cando leo ás veces de pronto unha noticia de prensa no colegio de non sei que, ou en tal país, traballan por proxectos. Bueno, eu coñezo centros en Galicia que traballan por proxectos desde hai tempo, como digo, de infantil, aquí nos do grupo Torque, de primaria, de secundaria, hai xente que traballa por proxectos. Entón, o que tiñan que facer era sair máis na prensa, non hai que ir buscar. O que debemos facer, pois, é intentar estender isto, non? Que os proxectos cheguen a máis sitios. Ben, xa digo que vamos a falar sobre todo do segundo, pero é que as tres cousas están moi relacionadas. Isto está en castelán, que está en un traballo con Blanca e con Beatriz Bravo en Educación Química, no que falamos de como utilizar probas, pois non se pode considerar isolado do resto das prácticas, porque tamén pois ten que ver con explicar fenómenos mediante modelos, porque diremos que un modelo é mellor ou peor que outro de acordo coas probas, e as probas o sustentan. E o mesmo identificar cuestións científicas e investigalas, non? Entón, pois, as tres cousas están moi relacionadas, pero o que nos vamos a fixar é, sobre todo, como se utilizan probas para validar o coñecemento. O sea, as tres que considera PISA e o Ministerio son indagación, que ás veces pois é a traducción de INCRI en inglés, que é avaliar, deseñar indagacións científicas, argumentación, que é interpretar datos e probas para avaliar coñecementos, ou criticar argumentos en base a probas. Por exemplo, vamos a criticar ese enunciado de Watson de que os negros son menos inteligentes que os brancos, non? E modelización, explicar fenómenos usando modelos científicos, non? Que quere dicir isto? Pois utilizar o modelo de fotosíntese, por exemplo, para explicar o crecemento das plantas. Claro, aprender estas prácticas, para alén de aprender conceptos, ten que facer participando nelas. É como digo eu, é como andar en bicicleta, aprender a conducir. Non é que alguén xo explique. Para que o alumnado aprenda a avaliar coñecementos, pois teñen que dárselle esa oportunidade. Pode ser, por exemplo, como contaba Conchita esta mañán, como fai o equipo de Barcelona, moitas veces avaliar críticamente textos como poden ser enunciados da publicidade, como poden ser artigos. Poden ser dándolle un dilema, no que hai varias opcións sobre as que ten que escoller. Isto é un exemplo que están deseñando un experimento en secundaria, é parte da tese de Bea Crujeiras, para ver que pasta de dentes é máis efectiva, ou menos, que pasta de dentes protese ou non sobre a caries con un modelo. Por tanto, isto ten que ser por medio da práctica, non unha vez, sino de forma repetidamente e en contextos variados. Eu non aprendo a conducir indo sempre
polo mesmo lugar. Eu tiña un cuñado que cando estaba sacando carne dixeron un día, tes que meter a cuarta ou a quinta, agora os coches teñen hasta sexta, e el dixo, a cuarta metina onte. E entón xa, con eso non, pero non vale, ti tes que chegar un momento xa que interiorices e non te das conta, xa de cando cambias. Pois igual, isto é algo que hai que interiorizalo, unha inmersión prolongada. E tamén é moi importante reflexionar sobre a súa natureza. O que dicía a Conchita de facer que avalíen e que se avalíen entre eles os argumentos de outros. Non sei que pasou. Vale. Pasou, non sei, desconectouse aí algo, dello algo coa miña famosa habilidade tecnolóxica. Por que? Pois porque para poder, por exemplo, avaliar coñecementos, temos que saber que criterios utilizar. O sea, si vamos a decir esta posición é mellor que esta, si vamos a avaliar se a ecobola realmente lava mellor que o deterxente, que criterios vamos a utilizar para isto? Que como se lle preguntaba aos alumnos, que probas farías ti? Que criterios vamos a utilizar para saber se o que di Watson leva razón? Por exemplo, o criterio de Watson e Premio Nobel de Xenética, pois veremos despois que validez ten, pero é un criterio, bueno, que a algunha xente pois non lle vale. Entre outras cousas, o que traballou Watson dos modelos non ten que ver con isto da inteligencia. O criterio, por exemplo, sobre as ecobolas, fagamos un experimento, bueno, hai que ver como deseñamos este experimento. O sea, que é o que constitúe unha proba válida? O sea, que criterios son os que vamos a utilizar para saber que este enunciado pois é mellor que este outro. Cando lle pedíamos ao alumnado de secundaria, isto que vos contei antes de Watson era Premio Nobel de Xenética, foron os meus alumnos na universidade. O alumnado de secundaria, hubo bastantes que criticaron o argumento de Watson cando lle pedimos que avaliasen dicindo é un argumento racista. Isto como un calificativo, o sea, desde o punto de vista de ideolóxicamente como se sitúa eso, está ben, pero non ten ninguna relación coa xenética ou coas probas que se podían aportar ou a teoría que se podría aportar sobre eso. É un argumento de outro tipo, é poñer unha etiqueta. Por iso que non é tan fácil para o alumnado aprender a facer isto. Como definimos este uso de probas? Pois é a avaliación do coñecemento ao luz das probas dispoñibles. E sempre decimos dispoñibles porque pasado mañán os datos sobre algunha cuestión poden cambiar e entón pois temos que mudar tamén a nosa explicación. E esta avaliación, claro, non a podemos facer para todos os temas de ciencias que se imparten en todos os niveis do ensino, pero é importante facelo explícito nalgúns casos na aula. Con isto non quero dicir que se faga sempre. Por exemplo, a maioría da sociedade, as persoas alfabetizadas, pois pensan que a Terra xira en torno ao Sol, pero moi pouca xente sería capaz de dar probas sobre esta cuestión, non? Creo. O sea, que en realidade, digamos, que aceptamos pois por autoridade e, bueno, pois quero dicir que non o facemos en todos os casos. Se queredes, falamos dese caso da Terra despois. Nos consideramos que a argumentación contribúe a aprender porque se fan públicos procesos de razoamento interno. Vamos a ver, hoxe en día hai moita xente que considera que a escola debería tomar o modelo das prácticas profesionais. Como aprende un carpinteiro a traballar a madeira? Vendo outros carpinteiros traballar e probando e tal. Pero estas operacións físicas son operacións visibles e as operacións mentais son privadas. En principio, nin o docente ten acceso a do alumnado, nin o alumnado as do profesorado. Entón, enténdese que todo o que contribúa a facer públicos estes procesos internos mediante a discusión, como se decía esta mañá, mediante o debate oral ou mediante argumentos escritos, pois pode contribuir. Pero do que nos vamos a ocupar agora é do desenvolvemento do pensamento crítico, que en principio, como definición operativa, o definimos como a capacidade de desenvolver unha opinión independente
reflexionar sobre a realidade e, no seu caso, participar nela. Entendemos que isto tamén axuda a ter unha imaxe máis aceitada do traballo científico, pois, por exemplo, de que é un coñecemento provisional que pode cambiar cos datos. Ben, e entendido deste modo, tamén forma parte da competencia social e cidadá. Vou pasar a falar dos componentes que entendemos. Os componentes, xa digo que isto é un traballo feito con Blanca, pois pensamos que hai dous tipos de componentes que teñen que ver coa argumentación, que son os que aparecen normalmente no traballo de xente que define pensamento crítico desde a filosofía e a psicoloxía. Por unha parte, o que se adoita chamar a racionalidade e o uso de probas, non? A parte do que traballaba Cristian esta mañá, falaba da razón e emoción, pois a parte da razón. E, por outra parte, o que algúns autores, como Ennis, describen como disposición. Disposición a buscar razóns, disposición, por exemplo, a cuestionar a autoridade. Isto, dito así, pode parecer que é unha cosa moi psicolóxica de cada persoa, pero naturalmente é algo que tamén se pode traballar na escola e socialmente. É dicir, entonces son estas dúas partes. E despois, relacionado con isto que falábamos da teoría crítica, son outras dúas cosas. Cando digo coa teoría crítica, porque isto ven un pouco de toda a escola crítica, da Escola de Frankfurt, e tamén da xente da pedagogía crítica, como Freinet e Freire, e toda a xente que cuestiona, é dicir, que cando Freire propón ensinar a ler, non estamos falando únicamente de ensinar a ler, sino ler nun xornal e ser capaz, con iso, de interpretar a realidade social. E entón, aquí nos entendemos que hai dúas cousas. Por unha parte, a cuestión da opinión independente. E isto, así dito, pode parecer que é trivial, pero é bastante complicado, porque, en xeral, non adoitamos cuestionar o noso propio grupo, o que pertencemos. Hoxe, na mesa coa xente que estábamos comendo, houve unha discusión un pouco en broma entre Vigo e Coruña. Vale, pois xa sabemos que isto entre xente racional e tal faise un pouco de broma, pero tamén é certo que a xente adoita ser do equipo, eu non son nada de fútbol, do equipo de fútbol do seu lugar, non? E quen di isto, pois podíamos meternos noutras cousas máis peliagudas, non? Pero isto na adolescencia está moi estudado, que é moi difícil, o sea, que unha persoa adolescente, pois, digamos, se decida a disentir do grupo, non? E disentir pode ser, pois, pola roupa, por tal, o sea, poden ser rebeldes e tal respecto a consulta da sociedade, respecto a outra xeración, pero, bueno, non me vou a meter moito nisto, despois poñerei algúns exemplos que afectan o que pode ser a argumentación. E despois, a cuestión da análise crítica de discursos que poden parecer que teñen unha base científica, pero que, por exemplo, son aproveitados para justificar desigualdades ou que agochan un conflito de intereses. Isto está relacionado xa cunha parte máis que ten que ver pois con todo o aspecto de educación cidadá, non? De educar cidadáns, ademais de persoas de ciencias. Por tanto, hai dous tipos de componentes, uns relacionados coa argumentación e apelar a probas e outros máis apoiados na teoría crítica. A ver, poño aquí dous exemplos das dificultades para desenvolver unha opinión que se poña a maioritaria do grupo. Por exemplo, rivalidades entre vilas ou países veciños. En España e Europa, a maioría dos libros de texto, os manuais de texto, é unha historia que non recoñece o colonialismo e as masacres de outras vilas polas metrópolis. Isto é un traballo que está publicado, é de parte da tese de Pousa, que é profesor asociado na nosa facultade tamén, e Ramón López Facal, no que estudaron as imaxes de libros de texto e como representaban, por exemplo, toda a cuestión pois da colonización americana e todo isto. Entón, non estamos falando de recoñecer, nada máis. Bueno, sobre isto pois hai un traballo pionero feito en Francia, o sea, que saca exactamente as mesmas conclusións. Ben, unha
nun dos traballos que fixemos con un traballo con Marta Federico, que despois non agraso, que non chegou a acabar a tese, pero que era sobre a clonación, o traballo da clonación, pois vimos que había feito con diferentes grupos na universidade, nos sorprendeunos, non esperábamos iso, non se decía que dixeran a súa opinión sobre a clonación, era unha serie de artigos que saíron cando a historia aquel lado coreano, que despois era unha fraude, pero que saíron nese momento na prensa e tiñan que estudialo, resumilo, e despois decir dúas razóns a favor e dúas en contra. En xeral, nos grupos, por exemplo, que estaban estudando para ser mestras e mestres, casi todos daban dúas razóns a favor e dúas en contra, distinto tipo. As persoas que eran de bioloxía, había tamén as persoas de medicina, xa eran a xente que estaba facendo un dos últimos anos do CAP, pois houbo un 20%, me parece que era, que dixeron que non encontraban ningunha razón pola que alguén, non que era eles, poidese estar en contra da clonación. Claro, é difícil saber por que isto, porque esta xente sabía moito máis, digamos, de bioloxía que os outros, pero se cadra, ao mellor aí hai unha identificación cos científicos e científicas que fan clonación. O mellor o pasado mañán pode estar facendo unha identificación implícita, non sabemos, digamos que isto non é sempre tan claro como do colonialismo. É só exemplos de que non é únicamente os adolescentes ou tal, sino que todo o tempo nos resulta difícil saírnos, pois, quitarnos os nosos lentes, non? Cando decimos que temos que promover o pensamento crítico, decía ao principio que hai como 3 tipos de cousas, e unha delas, moi importante, e saiu esta mañán, cando falaba Conchita, é a avaliación das fontes. Para distinguir opinións de coñecemento sustentado en probas, pois temos que acudir á información disponible. E hoxe en día hai máis información que nunca, e non me refiro únicamente ao que se poda encontrar en Wikipedia, aínda que tamén, senón que a nosa disposición, por exemplo, nas universidades están os artigos online que se baixan desde o ordenador, non hai que ir como cando eu estaba facendo a tese, ni siquiera a biblioteca, empezar a fotocopiar e tal. Pero o problema é decidir cal é fiable, como mostraba a Conchita no seu traballo, pois ás veces ela mostraba incluso 3 tipoloxías, non? E hai varios traballos sobre isto moi interesantes. Colsto tamén ten traballado sobre isto. Que consideran, nese caso dela, na universidade, que consideran unha fonte fiable, non? Eu creo que hai, polo menos, 4 dimensións que se barallan aquí para que eu creo que son das cousas que se poden traballar co alumnado, e xa digo que creo que co alumnado de universidade sería moi importante traballalo, ademais de co alumnado de secundaria, como sería, por exemplo, o que se chama argumento do experto, que chaman Walton en moitas persoas. Este é un criterio válido? Bueno, este é un criterio válido, é o primeiro que hai que decir. Outra cosa é que o único argumento é esa de autoridade, como eran nos tempos antes das revolucións científicas, e que sea está na Biblia ou diga Leno, e, por tanto, pero eu, sobre certo tipo de cousas das que eu, pois, non coñezo, pois eu teño que fiarme dos expertos, non? Se eu vou ao dentista e me di, vou poñer un non sei que de circonio, bueno, pois, vale, eu sei o que é circonio, pero non teño nin idea se é mellor de circonio ou non sei que. Se el me di que eso é mellor, pois, tira millas, parece ser que as fundas agora son de circonio. Bueno, pois vale, e quen di isto di sempre, para moitas cousas, vamos a confiar nos expertos. Se eu pregunto sobre algo de física de partículas, me fío do que digan os expertos. Por tanto, é un criterio que tampouco hai que desbotalo así como así. Outra cousa é que só nos fiemos de eso, ¿no? Como o caso de Watson. Di eso, entonces, como foi premio Nobel, pois... Un aspecto que é ás veces difícil de ter en conta porque non temos información é a cuestión de si esa fonte incorre nun conflicto de intereses. Non? Vou poñer dous exemplos que afectan a mesma persoa, que é un investigador moi relevante, Richard Doll. Non sei se vos soa, pero, bueno, un artigo famosísimo, o primeiro artigo sobre a relación do tabaco e o cancro de pulmón é o artigo de Doll e Hill, Richard Doll e Hill, de 1950 e algo, no que por primeira vez mostran unha correlación entre a xente que morreu de cancro de pulmón e os fumadores. Durante máis de 50 anos, despois, as compañías tabaqueras, eso sabémoslo en día, estiveron pagando
a xente para que dixeran que facían investigacións que non era por iso. Hoxe en día, en ciencias, unha cosa é a correlación, outra cousa é cando xa se pode ter unha idea de por onde anda a causalidade e outra cosa é encontrar o mecanismo. Nesta cuestión, hoxe en día sabemos xa cal é o mecanismo, cal é o xene e cal é o axente que está presente no tabaco, benzopireno, me parece que, se non me equivoco, que causa unha mutación nese xene, e que ese xene que é un dos que inactivan os tumores, pois ese xene quede, vamos, non funcionalo, como se diga, que me corrixa Andrés, pero quero dicir que sabemos o axente. Ben, Richard Doll convertiuse nun dos investigadores máis importantes no Reino Unido, presidente da Asociación contra o Cáncer. E este señor emitiu unha serie de informes, o mesmo, sobre o axente laranxa, que é o famoso axente que se utilizou na Guerra de Vietnam, dicindo que non era canceríxeno. Emitiu un montón de informes, despois demostrouse que si era canceríxeno. Richard Doll morreu en 2005 e despois da súa morte fíxose público que estaba a soldo de Monsanto, que naturalmente é o fabricante do axente laranxa. Entón, quero dicir que, claro, sería lido igual un informe de Doll se en vez de facelo como facía el en papel oficial, como en brete da Asociación Inglesa da Loita contra o Cancro, pois pusera señor que traballa para Monsanto. Indudablemente non, pero quero dicir que destes casos, pois o do tabaco, hoxe en día sabémolo, hai pouco fixose público tamén un estudo de como unha serie de compañías implicadas en cuestións enerxéticas están financiando aos negacionistas do cambio climático. Esa que, quero dicir que é algo que, naturalmente, temos que ter en conta pois cando un experto nos dá unha opinión. Outra terceira cuestión é a consistencia coas probas. Isto, pois, digamos que é o mellor evidente, o que máis coñecemos todos. E unha cuarta que é importante é a consistencia cos coñecementos teóricos, o sea, cos coñecementos anteriores, cos coñecementos que tanto anteriores como presentes, pero co marco teórico. Vou poñer un exemplo da tese de Beatriz Bravo, e este é un estudo no que se lles preguntaba, estamos intentando que construan a noción de sustentabilidade na práctica, e era uso de probas e modelos na toma de decisión sobre recursos pesqueiros. Tiña unha serie de actividades, pero unha das finais era, se lles preguntaba se estaban nunha baía, nunha situación en que tiñan únicamente os recursos da baía e tiñan que propoñerlle a alguén que pescase, se lles propoñerían, que lles propoñerían que pescase? Se eran máis ben salmóns, estaban situados aquí, ou se eran máis ben sardiñas. Esta pirámide é outra, que non vale. Pero todos os que coñecedes as pirámides alimentarias, sabedes, e se non o lembramos, que se perde en cada nivel da pirámide o seguinte o 90%. Isto chamas ás veces a regla do 10%. Só pasa o 10% dos vegetais, os herbívoros. Só pasa o 10% dos herbívoros, os primeiros carnívoros. Por eso, pois paso un momento da acuicultura, para cada kilo de salmón que vamos a conseguir en acuicultura, gastamos 10 kilos de, por exemplo, anchoveta peruana, é o que máis se utiliza nas piscifactorías. Agora están comendo 1 kilo, cando podíamos estar comendo 10 kilos do outro pequeno, non? Entón, o que iba un pouco a mostrar é que ao alumnado se lles daba, se daba unha serie de tabas, pero esta é unha delas, que primeiro tiñan que construir a pirámide e despois basearse nela, onde se ve que se hai esta produción do planto vegetal, esta sería a produción do salmón. Isto, ademais, esta pregunta estaba facendo a tese, a puseron na selectividade, solicitamos permiso para acceder ás probas de acceso e fixo unha análise de 400 e pico probas. Menos do 10% do alumnado era alumnado que estaba facendo a selectividade, o sea, aprobada a bioloxía e as ciencias da terra e medio ambiente de bacharelato. Menos do 10% utilizou, se lles decía, utiliza a táboa para responder a unha pregunta que era por que o número de elos tróficos, o número de niveis de eslabóns nunha cadea trófica é limitado, é moi raro que haxa máis de 5, por esta razón, porque se vai perdendo.
utiliza a táboa. Bueno, pois non utilizaban a táboa. O que facían era decir, pola regla, está ben que di que pola transferencia de enerxía se perde o 90% en cada paso. Isto que mostra? Para nós mostra unha forma de traballar en que non se pon a xente a traballar con datos. Entonces, algo que parecía tan sinxelo que era interpretar estes datos, para eles resultou moito máis sinxelo apelar a algo que sabían que estudaran, non? Que, bueno, que nos ten pasado tamén en clase, que se lles poñen a traballar con estas cousas e nos din, é que é a primeira vez que traballo con datos. Ben, este é un exemplo. Contestacións dos alumnos, se lles decíamos que pescar, bueno, de todo, e ao final, ao cabo do tempo, pues, ian construindo cousas un pouco máis complicadas, pero ao principio era bastante salmón porque dá máis enerxía, é dicir, apelan a un coñecemento supostamente científico que non ten ninguna base, claro, pero que lles parece o salmón dá máis enerxía, por tanto, salmón. Ben, vou acabando. Outra cuestión de incidencia social, e estou poñendo cosas que están un pouco relacionadas, porque tamén ten que ver coa eficiencia enerxética do que comemos, porque, bueno, o primeiro, por suposto, que nos afecta un montón, porque a acuicultura se está vendendo como algo que é para preservar os recursos do mar. Claro, pues sobre eso poderíamos decir moitas dúbidas, segundo que é o que vostede cultive. Pero unha cuestión que nos afecta moito, porque ten que ver coas emocións que decía Plantán esta mañán, é que comemos. Comemos vegetariano, comemos omnívoro, que, bueno, aquí a ninguén se lle plantesa, porque en España o número de vegetarianos é menor que o 10%. Entón, realmente, pois non hai moita cuestión. Ben, pois este ano estivemos, o ano pasado, traballando sobre isto, a tese de Pablo Brocos, e o alumnado, polo de agora, fixemos co alumnado da universidade, os que están preparando para ser mestres. O ano que ven empezamos un proxecto en secundaria. Primeiro, eles tiñan que buscar información, subilo a wiki, pero, vamos, o que quería únicamente comentarvos é que lles pedimos que se fixasen en que a cuestión tiña 5 dimensións. Tiña 2 dimensións claramente científicas, que é a nutricional. Se temos unha dieta máis vegetariana, pois nutricionalmente, que pasa? Quedaron moi sorprendidos de ver que a dieta vegetariana era máis saudable que a dieta, digamos, omnívora, que a dieta estándar que seguimos. Outro, desde o punto de vista científico, era ecolóxica. Os datos que eles encontraron e os que nos lle demos da pegada de agua, cantidade de terra. Pero coa mesma cantidade de terra se alimentarían 15 persoas se é vegetariano e unha se é carnívoro, etc. Pois, tanto que un deles, cuestión emocional, que diría Plantán, despois de ler todo eso, na discusión, pois di, pero claro, é que todos os datos van decir que é mellor a vegetariana. E entón di outro, estamos jodidos, non? O sea, xa non hai que facer. Bueno, despois encontraron algunha forma de resolver eso, propoñendo, bueno, vamos a comer vegetariano, pero vamos a comer menos carne. Por qué? Porque le dixemos que considerasen todo. Bueno, estaba ética, claro, desde o punto de vista ético, tamén os animais senten, hoxe en día hai moitísimos datos de que os animais senten dor, senten emocións incluso, e lle demos 2 que, digamos, podían utilizar, porque o que queríamos era que buscaran unha opinión, pero tendo en conta todo e que non parecese que todos os datos iban cara a un lado. A cuestión económica contextualizada en Galicia. Resulta que en Galicia a gandeiría é máis importante que a agricultura. En Galicia hai 1 millón de vacas. Que pasaría en Galicia? E entón aí daba un argumento, claro, que se toda a poboación galega de repente se fixese vegetariana, que pasaría coa industria gandeira? E a cuestión cultural, porque parte da nosa cultura. Esta parte de todos os documentos que había, que un falaba ademais de que comer carne parte da nosa identidade cultural, pois, pero é certo, porque é un placer, e había varios que decían, é que eu non renuncio a comer un bocadillo de xamón, pois claro. Entón, cal é a cuestión aquí? O que estamos intentando, a cuestión é, iso que está intentando Pablo, axudalos a facer unha ferramenta semellante ás que mostrou esta mañán Conchita para o caso de lectura crítica. Nós temos xa ferramentas para argumentos do estilo das que mostrou ela, que tes que ter en conta todas as dimensións, tes que ter en conta as probas, etc. Pero ter unha ferramenta para que eles sexan conscientes de como integran os valores
e que peso lle dan. Porque, en realidade, se nós temos que decir dos grupos que fixeron isto, de 75 alumnos, 20 grupos, na maior parte dos grupos que se pode seguir todo o proceso, ao final é o cultural o que ten máis peso. Incluso moitos encabezan o informe dicindo, hai uns que din explícitamente, se na nosa sociedade a dieta fose vegetariana, propoñeríamos unha dieta vegetariana, pero máis ou menos, como non se pode ir contra a cousa social, pois propoñemos a omnívora, non? E entón tiñan que facer teñen que facer estes argumentos e, en principio, decidir que dieta sería mellor en todas as dimensións, sobre todo pensando que fora saudable e sustentable. Xa digo que houve grupos, bueno, isto é moi pequeno, non o vedes, pero que consideraron todas as dimensións dunha forma bastante completa, a dimensión ética, nutricional, ecolóxica, económica, cultural, e incluso criticaron, neste caso, non o vegetarianismo, sino o veganismo, porque había que tomar suplementos. Ben, pois, isto é tamén parte do traballo con Blanca, porque nos contextos de argumentación temos que ter en conta que hai algúns que son sobre cuestións puramente científicas nos que o mellor a incidencia social pois é menor. O mellor sí, pero nos poñemos aquí como exemplo os circuitos eléctricos. A fiabilidade dos expertos estaría un pouco máis para aquí. A análise de anuncios, máis aínda, non? E un dilema ambiental, como pode ser, pois, desecar a lagoa de Antela ou non, por desgraza, esa está desecada, pero como pode ser regnosa, temos que deixar aí esa planta ou non, pois entran totalmente dentro dos sociocientíficos. Ben, pois, se vos interesa isto, temos os recursos, están na nosa web, www.roda.usc, en versión en galego, castelán e inglés, está e están outras unidades didácticas e materiais e algún máis que esperamos incorporar no futuro. E moitas grazas pola vosa atención. Se queredes, así facemos unhas poucas preguntas antes de pasar á mesa redonda, se hai algunha pregunta sobre isto, comentario, crítica. Nada. Pois, sí. Non sei cal dos que vos leve primeiro. Bueno, a mí me parece moi interesante o que acabas de expoñer, pero do que máis me chamou a atención é todo o plantexamento de argumentación no ensino básico, medio e universitario. Eu sigo dando clases na universidade e o que sigo notando máis en falta é algo que detectei hai anos, pero que sigue estando vigente, aínda que non me imaginaba o cambio que tedes dado en didáctica das ciencias. Estou sorprendido desde que leín algún libro teu e de Dulce, estou completamente sorprendido. É un cambio radical, por sorte. Pero me sigue chamando a atención de como na universidade seguimos facendo unhas prácticas que son, como digo eu, de nivel de instituto baixo. É dicir, cando eu entrei na universidade por segunda vez, seguían facendo unha práctica de cebola que era a mesma que facían os meus alumnos con 14 anos. Entón, non entendía, é dicir, tratar de argumentar algún tipo de diseño era como clamar no deserto, que decía aquel que dicen que dixo. Non se entendía. E sigue habendo uns problemas eminentemente prácticos, aparte de conceptuales e ideolóxicos, digamos, eminentemente práctico para articular prácticas na universidade desde outro punto de vista. Vamos, iso como estou vendo eu, salvo contadas excepcións en donde se recurre a prácticas de campo e outras cousas que están ben, pero que hai outras prácticas que se sigue facendo moi seguindo o papel, digamos, o recetario, sin contar con diseños, nin probas estadísticas, ni nada parecido. Bueno, isto é unha pregunta e a verdade é que
Pero sí que hai, vamos, Bueno. quero decir que hai xente, que nós basicamente temos traballado para secundaria e, bueno, quero decir que tamén temos un montón de actividades deseñadas para traballar co alumnado tanto do máster como o sea, máster, a xente que están facendo máster para ciencias experimentais como para mestres de primaria. Pero en Estados Unidos hai hai varios equipos que están traballando no cambio das prácticas na universidade. Sí. O sea, que, bueno, que quero dicir que desto podemos falar. Pero eu creo que sí se pode facer. O que pasa, a mí me parece que un esquema que se ten que quitar da cabeza en todos os niveis é de que hai que facer un macroprograma intenso onde lle temos que contar hasta o último tal. Porque hoxe en día, ti eso lle podes dar e decir, mira, lee este artigo, lee este tal capítulo de tal libro e aí o tes, a parte teórica. E entón, despois, de decir, vamos a facer un proxecto, non? Vamos a facer un proxecto para tal cousa. É que ti coa creatividade que tes, carai. O sea, este señor é Andrés San Juan, que é o primeiro que fixo un libro de didáctica de ciencias en galego. Entón, pois hai cantidade bueno, non sei, podemos pensalo, pero quero dicir que sí que se pode. Eu creo que até agora o que pasa é que na universidade non houve esa presión que houve en primaria e en secundaria, porque a xente se preocupa polos resultados en diferentes exames e en cousas. E entón, cando aparece o problema, temos que cambiar. Pero, de todas maneiras, convencer as administracións de que hai que reducir o currículum é moi difícil. Os americanos, os estadounidenses, o conseguiron agora en 2013, bueno, son 27 estados os que están de acordo, e digo eu que tantas cousas que copiamos os yanquis, caramba, podíamos copiar iso, porque teñen 4 ideas clave para todo o currículum, K12, que lle chaman eles, o sea, de 5 anos a 18, 4 ideas de bioloxía, 4 de física, incluindo química, 3 de xeoloxía e 2 de, bueno, enxeñería, chaman eles de tecnoloxía. Eso en cada ano se desenvolverá como tal. E despois, prácticas e outra cosa que lle chaman ideas transversais, como é cambio e estabilidade e tal. E é que con iso podes armar un currículum e como se demostra cos proxectos, a xente que... Bueno, perdón, é que me... No, vamos a ver, eu que a onde quería chegar, que me trastoquei eu solo, era que o que estades a facer na secundaria, por exemplo, o que vos plantexades, e pensades tamén desde o punto de vista da didáctica na universidade, pero na universidade a maioría que eu sepa, polo menos o que eu falo, a maioría das disciplinas, digamos, científicas, siguen facendo unhas prácticas, home, mellor que antes, pero con unha rutina moi parecida a de hai casi 20 anos. En cuanto ao desenvolvimento, non me refiro, por tanto, ao que se está a facer na secundaria. E máis, eu creo, desde hai tempo, que o tipo de diseñar prácticas, o tipo de facer proxectos, o tipo de facer o que se chamaba nunha época indagación ou investigación, si queres, pero en pequena escala, era o preceptivo da universidade como tal. É dicir, tes unha frase que é algo así aí de por que sabemos o que sabemos. Efectivamente, eso é o ABC da universidade. Que o estedes plantexando na media me parece excelente, porque creo que é fundamental. Eu non era tan optimista, mentras estaba al menos na enseñanza media, e agora me quedaba un pouco por fora. Eran temas que me collen un pouco de esguello, perdón. Pero me parece moi interesante que estéis planteando aí. O que a mí me dá pena é que eso non é un tema prioritario para establecer en todas as universidades. Me explico, a nivel de universidade, sendo precisamente, é dicir, evidentemente hai unhas disciplinas en donde se conta o que se sabe. Bueno, eso que se fai, por exemplo, en bachillerato, se conta o que se sabe. Pero aí, na universidade, o que interesa é aprender a saber por que sabemos o que sabemos. Eso é a diferencia crucial que eu detectei entre un ensino medio e un ensino universitario. E, lamentablemente, se están virando as costas. Entón, a mí me parece excelente que se fai na media, por o que está descontando aquí, e como están indo os tiros, a visión que eu teño da universidade é que se sigue sin aplicar ese sistema. Se fan traballos, pero que moitas veces se copia e se queda, pero que se revisa, digo, nas disciplinas que non teñen que ver ca didáctica. Eu supoño, por experiencia propia, ademais, que as que estades traballando en didáctica, utilizades unha metodoloxía máis activa.
pero en outras nin siquiera os traballos se corrixen con un grado de profundidade, nin siquiera referencias bibliográficas, é dicir, non pode ser que unha persona despois de 20 traballos non sepa poñer ou decir o destacado para poñer nunhas referencias bibliográficas. E digo isto porque é o máis sencillo. Como decía, se ti te equivocas nas referencias, non quero pensar no de dentro, no texto fundamental. Non sei se me explico. Sí, pero Andrés, pero eu creo que o mellor é Bueno, porque... perdona un momento, No. estou falando un pouco excitado, pero non estou cabreado. Que va. De todas maneiras, bueno, a ver, eu conto un pouco o que propoñemos e o que estamos facendo con algúns grupos. Isto non quere decir, por desgraza, que sexa o maioritario. Onde eu creo que se fan cousas moitas veces mellores e moi boas é en infantil e en primaria, porque non hai a presión que hai de que un programa non sei que, e, por exemplo, Sabela que está aí está facendo a tese en educación infantil seguindo as mestras do grupo Torque que traballan por proxectos, e fan un proxecto de ciencias cada ano e é fantástico. E, bueno, é que sabemos as cousas que din e que aprenden e por qué os alumnos de 5 anos digo, é que os dentes dos caracois son así, e di outro, un momento, se os teñen que aínda non o sabemos, porque non o comprobamos. Porque, ollo, aquí nesta clase todo se di unha vez que se comproba, pero ti tes que meter eso desde o principio. E esa, na universidade, pois, bueno, eso habería moito que falar, pero por como se fixeron os programas, que foi nada máis, en plan, para cada tribu, a ver se eu me quedo con máis horas que a ti, non sei que, non sei canto, senón mirando nunha cosa global, pois quero dicir que esas cousas non se incorporaron. E, ao mellor, se se fai a reflexión, porque eu vi no outro día, que me pediron eso, en químicas, que estaban facendo un seminario que fose, e varios despois me escribiron dicindo, pois vou facer isto, o sea, vou coller esta bibliografía, vou mirala, e vou, as miñas prácticas vou intentar deseñalas así, porque eu creo que é moitas veces modificar, non, a cousa. A ver, non digo que sexa sinxelo, pero que ás veces non é tan complicado, pero que para eso basta que un grupo se poña e o faga, pero que a xente, pois, moitas veces se vai copiando. Eu creo que na universidade é onde máis, eu tamén, estou de acordo, é onde menos se moveu a cousa, pero, bueno, é lamentable. Sí, me parece que tiña a palabra a Pepe, antes que a ti. Me parece que pedira antes, Ramón. Pero te van a dar un micro, Pepe. No, que te van a dar un micro, digo. Bueno, en primer lugar, Marilar, no vine por la mañana y esto es algo que quizás habría que decir al principio. A mí me parece realmente interesante el plantear problemas relacionados con el pensamiento crítico y el pensamiento científico. Me parece que es una de las grandes contribuciones que podía hacer la educación científica a los ciudadanos y realmente el descuido de esa faceta me parece que es lo que nos convierte un poco en prescindibles o que nos ha convertido en prescindibles a los educadores científicos. Me parece que contribuye a ello realmente ser tan poco eficaces en formar una ciudadanía crítica, que sería una de las tareas importantes que podríamos hacer. Por eso, la verdad, enhorabuena por organizar un foro como este, ¿no? Paso a la pregunta que tenía. En relación con el pensamiento crítico, querría plantearte una posibilidad o una alternativa a una visión que podía ser a lo mejor, no sé si llamarla ingenua es excesivo, pero bueno, a la visión tradicional, que es la siguiente. A ver, la sociedad en la que vivimos es extremadamente compleja en cuanto a los fenómenos, sobre todo relacionados con la ciencia y la tecnología. Uno puede pensar, bueno, muchos de los problemas de tipo sociocientífico o tecnocientíficos se escapan a la posibilidad de comprensión del no especialista. Podemos pensar que realmente la educación científica tradicional en el tiempo que tenemos, en el tiempo dedicado a la educación general, es decir, a los no especialistas, puede formar a los ciudadanos para enfrentarse y tener opiniones independientes, como aparecía en una cajita de estas que ponías, opiniones independientes sobre estos temas, o realmente están condenados los ciudadanos a recurrir a los expertos.
me gustaría que opinases sobre esa posibilidad. Si eres optimista, pues a lo mejor lo que estoy diciendo no tiene mucha relevancia. Si realmente la consideras esa posibilidad, ¿no implicaría eso poner énfasis en enseñar a la gente a interaccionar con los expertos, digamos? Vamos a enseñarle, en vez de enseñarle, yo qué sé, genética, vamos a enseñarle cómo preguntarle a Andrés sobre los problemas genéticos o a los expertos e interaccionar de manera adecuada, cosa que no es siempre sencilla, porque la interacción de los no expertos con los expertos no es una situación, no es trivial, ¿no? Entonces, quiero decir, aceptando la otra premisa, que no sé si la aceptarás, llevaría a poner énfasis en ese aspecto tamén. Sí, bueno, a xente debería presentarse. Pepe Otero, profesor tamén de didáctica, físico, profesor de didáctica das ciencias, e galego, aínda que tiñamos aí destacada en Alcalá. Pois, claro, a ver, estou de acordo contigo. Cando nos decimos que ese é o obxectivo, e esta vai ser a última pregunta, a de Chus, porque senón, que este é o obxectivo, conseguir que a xente desenvolva unha opinión independente, bueno, creo que sabemos que é moi difícil, porque igual que nos decimos, eu ensino a fotosíntese, eu dei clase de 12 anos nun instituto en Vigo antes de ser profesora de didáctica, sei no, e o sabe toda a investigación educativa, que a pesar de que ti fagas actividades, non sei que tarefas e tal, pois que ao final pois hai unha serie de xente que segue pois nun modelo anterior ou igual, o que seguen explicando a evolución pois por ideas lamarquistas. Ainda lín a semana pasada en El País que las bacterias, non me acuerdo si era que mutaban por culpa dos antibióticos ou algo así. O sea, que quero decir que é difícil que aprendan ciencias e tamén é difícil isto. O que, digamos que a idea, non, cando diste, non podemos ensinarlle toda esa cantidad de cousas complexas. Non, precisamente, por iso o importante é isto de aprender a utilizar as ferramentas esas. O sea, eu non podo saber de todo, nin os alumnos poden aprender de todo, pero si se lle dan, o sea, a idea é que se teñen unhas ferramentas e teñen criterios, e teñen formas de avaliar as fontes, e teñen formas de utilizar probas, que poda chegar, que poidese chegar un momento en que esas persoas podan, por sí mesmos, e naturalmente coa axuda dos expertos, chegar a iso. O sea, que claro que sí, que eu creo que é moi importante, xa o decía, eu creo que o argumento dos expertos non o podemos desbotar, e hai moitas cousas nas que nos temos que fiar dos expertos, tamén sabendo que ás veces os expertos resulta que despois descubres que Monsanto lles está pagando, pero vamos, estou totalmente de acordo. O que sí, digamos, que negaría, eu, bueno, que me considero parte aí da teoría crítica, é a idea de que todas as decisións técnicas da sociedade as deben tomar os especialistas, e entonces, van a poñer unha central nuclear, se os expertos din que sí, é que, claro, que pasa? Que para eso a cidadanía ten que estar pois máis informada, pero é a idea de que as persoas poden chegar a informarse sobre unha serie de cousas e, como diste, comunicarse cos expertos. Hai varios proxectos en Estados Unidos que o que fan é un partenariado, vamos, unha participación de xente, por exemplo, eso, da Facultade de Física, de Biología ou tal, para un tema específico, co alumnado de instituto, incluso de primaria, e establecen unha comunicación por mail e lle preguntan cousas. E, bueno, en Galicia temos algunha xente que está na universidade que está todo o día, creo que a persoa concretamente que dá máis charlas en institutos é un profe de universidade que Carracedo, que seguramente o coñecedes, Ángel Carracedo, que todas as semanas vai a algún instituto a falar de xenética. O sea, que claro que sí, é super... O sea, é moi importante combinar as dúas cousas e é un horizonte. O sea, o que pasa é que decir, a dirección que temos que tomar é dar as ferramentas, non é cada vez aumentar máis os contidos, non sei se... Estaba, me parece que Ramón e despois Chus. Bueno, e cortamos porque vamos un pouco retrasados, xa que empezamos tarde.
No, eu era abrindo un pouco o tema, crees que, sendo concreta, crees que o pensamento crítico favorece tamén o desenvolvemento da creatividade ou viceversa, e como pode suceder isto? Bueno, eu da creatividade non son experta, polo menos, o sea, na parte de ciencias. Se queres falamos de literatura despois, pero non, o sea, é dicir, todo o que hai de como é o traballo científico, pois di que unha parte importante deso é a creatividade. E precisamente por eso non se pode reducir o traballo científico pois a decir, bueno, temos estes pasos, non? Eso que se chamaba así o método. Pero o que está claro é que se nós traballamos en clase facendo que sexan eles, por exemplo, non? Eu estaba falando do traballo do Grupo Torque, co que está facendo a tese Isabela. Chegan a clase con un proxecto e o primeiro que fai o alumnado é que sei, hai 2 anos fixeron un de caracois, e que quero saber? E eles fan as preguntas, e despois vamos a ver. Claro, é que se son eles que fan as preguntas, que ti tes que axudar, porque ás veces fan preguntas que non son productivas, non? Que se poden mirar nun libro, o sea, non son preguntas que xeneren un experimento, pero si conseguimos que fan unhas preguntas de boa calidade, aí está a creatividade deles. Se lle damos a oportunidade de decir que experimento vamos a facer, aí está a creatividade. Claro, cando non hai creatividade, pois é, se lle decimos, mira, colle, bota 2 gotas desta tintura e tal, e se ten que poñer azul. Non, é que se puso amarelo. Bueno, pois está confundido, púsose azul. Isto a mí me ten pasado, no laboratorio cando estaba no instituto. Mira, non se puso azul, que teño que poñer? Que se puso azul. Non, ti pon o que saiu, vamos a ver por que pasou iso, non? Pero bueno, xa o sabedes. O sea, que sí, pero non son especialista neso, Ramón, e acabamos. Creo que sería a última. Ten o micro, Ramón. Non, si vai ser unha pregunta de tese, pois non, pero... No. No, en relación á intervención primeira, é que eu vexo 2 planos distintos, o que é o ensino infantil, primaria, secundaria, o que é a universidade. É dicir, na universidade pódese axudar a través das prácticas científicas a que sexan mellores científicos. Na primaria e na secundaria é cando están formándose inicialmente, en fin, como digamos, a súa personalidade, e ese pensamento crítico ten unha dimensión diferente. Malo é que na universidade, con 19 ou 20 anos, xa a xente non teña espírito crítico ningún. Non sei se unhas prácticas científicas poden axudar cando se estás a esas idades. O que sí, desde a miña experiencia como profesor de secundaria, que intento traballar todo o que podo, e é pouco sempre, estas cuestións de argumentación, uso de probas, etc. É que vexo, o problema máis grande que vexo é que estamos illados no medio de moitísimas outras disciplinas e de moitísimas outras horas onde iso non... Entón, acaban nos vendo que somos moi riquiños, que axudamos moito certas cousas, ou que somos profesores de ciencias diferentes ao que é o clásico de que, bueno, o ensino tradicional de ciencias, pero non teño moi claro eu, ou por ser máis claro, son bastante pesimista a que consigamos realmente eso. Porque eles siguen vendo que a ciencia é eso, é ciencia, é unha parte moi pequena, e cando xa eles consideran que cultura xa é moito logro, é unha parte da cultura, xa é moito logro. Entón, teño as miñas dúbidas de que entremos de verdad a formar cidadáns críticos tal como nós pensamos que desde a ciencia podemos contribuir. A ver, eu non teño solucións máxicas, Ramón, desde logo, pero eu aí sí que vexo que o traballo por proxectos é útil. O que estamos, por exemplo, deseñando no IES de Negreira, que onde vamos a facer o proxecto con Pablo ano que ven, implica a un montón de materias, claro, porque implica, por exemplo, a todas as de lingua e a filosofía, para traballar a argumentación e o pensamento crítico en todas as materias. Claro, porque quero decir que é que o que distí, é máis complicado se o traballamos únicamente desde unha materia, vamos, de francotiradores, non? Pero bueno, se non dicimos que sexa fácil, o que decimos é que hai que intentalo. Bueno, moitas grazas.
Bueno, boas tardes a todos e a todas nestas calurosas tardes. Como imos un pouco mal de tempo e estou segura de que estamos así un pouco en petit comité, eu, por exemplo, estou sentada á mesa con 3 grandes amigos, algúns de hai máis tempo do que quero lembrarme, en realidade me gustaría intentar comezar dicindo si o título da mesa redonda realmente, se argumentamos, se usamos probas, vale ou non vale. A nosa mesa redonda se titula Experiencias de profesorado de secundaria de Galicia sobre razoamento científico. Eu podería presentar, por exemplo, a Manuel Vicente, que se dedica ao xornalismo científico, todos coñecemos ademais os seus programas, podía presentar a Andrés San Juan, profesor da Universidade de Vigo, e podería presentar a Juan Ramón Gallastegui como profesor asociado do Departamento de Didáctica de Ciencias da Universidade de Santiago. Secundaria? Non hai. Temos datos, pero non hai. Pero podemos e aprendemos así que necesitamos ver máis datos. Entón, podemos recordar, por exemplo, que Andrés San Juan era profesor de secundaria e, ademais, cando era profesor de secundaria, se dedicaba a facer estas cousas que él agora lle gusta decir que a ver si sirven para algo, pero que en realidade deberíamos de contarlle a todos os nosos compañeiros, profesores universitarios e profesoras, para que se dedicaran a facelo. Tamén poderíamos decir que Juan Ramón Gallastegui, ademais de ser profesor asociado da Universidade de Santiago, é profesor de secundaria. E neste momento, aí estamos, verdade? Ben, e, aínda que de Manuel Vicente non vamos a poder decir que se xa profesor de secundaria, sí que vamos a poder decir que é unha persoa, por exemplo, moi interesada en que ese rango de idade que corresponde a secundaria, pola parte que lle toca, sexa quen de comprender esa divulgación da ciencia que el realiza. Entón, bueno, xa vamos gañando outros datos a maiores. Están aquí, en principio, vamos a ver se cumpren, para falar, ademais, de cuestións relacionadas con como utilizan eles ese pensamento crítico, como utilizan eles o razoamento e como utilizan eles a argumentación para traballar, por exemplo, nas súas aulas, un tema tan interesante como é que facemos ca pseudociencia. Entón, a pregunta fundamental que lles vou facer é deixalos ir de partida. Pero si tamén deixarlles xa unhas cantas minas no camiño, se vos parece ben. Porque a estas alturas, todos os que estamos sentados aquí, sabemos que iso da pseudociencia, podemos poñernos moi serios e moi serias e todos decimos inmediatamente pseudociencia. Non, por favor, todos aquí somos de ciencias, non creemos en nada deso. Pero na realidade non é así. A pseudociencia nos rodea por todas partes. Eu teño compañeiros e compañeras de universidade que un día os tes e están aí con un tratamento homeopático e te dice: isto me dá un resultado maravilloso. E ti te quedas mirando. E dices, o vou levar a clase de Juan Ramón Gallastegui. Vale? Ou, por exemplo, tamén temos moitísima xente que, a pesar de todo eso, que non mira todos os días, a ver que me toca, que son Sagitario, como bote o día. Ou, por exemplo, quen non se deleita moitas veces con esas supersticións tan interesantes e que nun principio parece que tiñan, verdad, así como unha certa base científica. Todos eses elementos que nos rodean e que están todos os días por todas partes e que eu, de verdade, estes días, cando estaba pensando que iba a facer con Bosco, decía, pero bueno, por que sigue habendo tanta por todas partes? E entón leín algo que me parecía moi interesante e é: a pseudociencia colma necesidades emocionais poderosas que a ciencia deixa insatisfeitas. É certo, eu vou vella. Se podo comprar unha crema con ADN, que me resolva este problema, desgraciadamente, se non teño moi claros todos os datos que teño que empregar, como diríamos nós, temos na pseudociencia varias posibilidades de público. Temos os crentes natos. Na pseudociencia hai crentes natos. Todos os tenta convencernos.
Logo temos algo moi típico do noso país, que temos os por si acaso. Non sei se funcionará, pero por si acaso. E logo, finalmente, temos algo que, desgraciadamente, a pseudociencia está utilizando moito nos últimos tempos e que eu creo que é esa mina que tamén vos vou a lanzar agora, que é a situación desesperada. Cando nada funciona, moitas veces a pseudociencia aproveitase. Entón, dentro de todo esa amalgama de personalidades diferentes e de públicos diferentes, bueno, nos queda unha responsabilidade, vos queda unha responsabilidade como docentes e a min tamén, non? Que, pois, que facer? Entón, vamos a ver aquí que nos conten a historia de como traballan, como foron capaces de levar a aula temas deste estilo e como, ademais, nun intento, non sei se o conseguiremos, pero vamos... Se alguén pode facer algo por crear unha cidadanía crítica é a educación. Se non, xa non sei quen vai poder conseguilo. Eu digo eu que procedo da política. Pero, bueno, é así. Eu creo moito niso. Entón, polo tanto, se vos parece ben, vamos a empezar con Juan Ramón Gallástegui, que nos vai falar dunha práctica que les realizan e como realmente un profesor consciente das necesidades dos seus futuros cidadáns. O maletín de Mary Poppins, entón vai levar un poquinho de tempo sacar aquí pensadillos, que aprendí de mano. Vale, os que sodes de ciencias, vos terá conocido, este é un matraca forado para resolucións, estes unha biblioteca, tubos de ensayo, con agua. ¿Teño que usar o micro? Sí. Vale. Sí, bueno, pero por ahora... Vale, por ahora no. Bueno. Y, bueno. Como esto é vídeo e un material resistente, non vou usar material de laboratorio, vale? Bueno, encantoume seguir tarde, pero... Porque unha das preguntas que facía José Otero, mirade, se son optimista, que creo que teño a resposta. É dicir, sí, con esta sinxela práctica creo que é un exemplo de como a ciencia de secundaria pode servir para razonar sobre unha cuestión sociocientífica e chegar a mellor. A esquerda temos un tópico, un contido clásico de ciencias, non? Disolución. Disolución se está desde primaria, por suposto a nivel cualitativo, mezclas de disolucións, en secundaria xa cuantitativo, en terceiro de eso xa se estuda a concentración, bacharelato é, digamos, o sitio clave para preparar disolucións de concentracións, molaridade, etc. Na selectividade é unha pregunta recurrente, como prepararías disolucións? Ben, pois entón eu vou preparar unhas disolucións. Vou falar ahora todo xunto para non ter que ter gastos máis. Entón, o reactivo escollido é permanganato de potasio, un reactivo que se usa moito no laboratorio e tamén se usa para outras cousas. Eu comprara unha vez, por exemplo, para curar unha afección de plantas de un fungo. Ben, e ten unha cousa que me interesa moito que é moi coloreado, é dicir, mancha moito, de modo que unha gotiña de permanganato vese moi ben. Ben, entón vou preparar unha serie de solucións, vale? Deixo o micrófono. Diluir 100 veces. Para ello, collo unha pipeta, non trouxen o aspirador automático, por favor, como sempre. Boto, isto é unha placa forada, e agora estamos de auga hasta, vale, hasta os 100 mililitros. A primeira, sabedes que era un viño de vino, era unha cousa tremendamente coloreada, e esta, desde aí, non se apreciaba moito, pero sigue a ser moi coloreada, pero non pasa nada.
Bueno, isto ben feito no laboratorio ahora de cuidadinho, engadir as últimas gota a gota, pero, bueno, máis ou menos, saindo bastante bien. Bueno, ben, ahora habería que homoxeneizar. De acordo? E entón temos aquí unha disolución de permanganato de potasio. Que de concentración? Pois esta é 0,5 molar. Ahora podemos pasar a seguinte. Vale, esta sería non está aí, non está numerada, sería número 0, 0,5 molar, dividimos en veces, pois dividimos por 0, vale? Sería a número 1, 0,005 molar. De acordo? Ben, isto fixen con material pipeta e matar. Para o que vou facer agora, que é unha serie delas, podemos facer máis rápido. Entón, en vez de tanta auga e tanto cacharro, collemos un tubo de ensayo, botamos 10 mililitros de algas, 10, e con un material adecuado, por exemplo, unha xiringa destas, que podemos medir 0,1 mililitros, pois botámoslle desta disolución, e entón temos a mesma disolución, pero en tubo de ensayo. De acordo, de acordo. Mais ou menos, non sei que tal se ve a cor, pero que tal. Vale. Podíamoslo facer tamén cos remedios, cos matates aforados, pero é máis gasto de solvente e é máis farragoso e menos transportable para ver a posibilidade de cultura galega. Entón, eu decidí facer o tubo de ensayo. E xa para aforar o seu traballo, xa o tenho feito, vale? Entón, aquí temos nestes tubos de ensayo. O primeiro é a disolución original, 0,5 molar. A segunda é esa número 1. A outra é facer o mesmo coa número 1 dividido en 100 veces. Aquí xa casi non se ve nada. A primeira fila pode chegar a ver. Entón, se fose blanca a camisa, vende unha certa tonalidade. Rosadinha. Vale, con la tonalidade. Aí, notas un poquinho. E despois, isto volvemos a facer outra vez, e xa cos ollos non se ve, pero un químico experto sí que decostaría, ou unha química, os do CSI, e así sucesivamente, vale? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 dixen seguidos e despois dimos salto hasta o 15. E están aí recollidas, vale? Isto é clase de terceiro de eso, son vos, vale? As ciencias utilizamos con moita frecuencia a notación científica, potentes de 10, para non escribir tantos ceros, vale? E entón, 10 elevado a menos, sabedes, a partir das 6 xa só está en potencia de 10 elevado a menos 13, menos 15, menos 17, menos 19, e a partir de aí, ao chegar a 11, xa vedes que o 5 por elevado a menos 23 o puxen intermedio. Porque as matemáticas aceptan todo, pero aí estamos xa en números que sabemos que a materia discreta, hai átomos e moléculas, então a partir de aí xa estamos en que ou hai ou non hai, non? É como 30% dos alumnos. O 1% dos alumnos estudia vale, se tes 20, o 1%, ou tes alumno ou non tes alumno, vale? Aí xa non vale, xa os números por debaixo das entidades. Vale, pasamos. Isto hasta ahora foi química. Pero entón agora entramos con a homeopatía. Vale, a homeopatía a inventou Samuel Hahnemann en 1796, que lo hablaba con nada. E a homeopatía basease fundamentalmente en dos principios. O similar cura o similar, é dicir, hai unha sustancia, non sei se te estou dando un pouco mellor o micrófono. Estou. Se unha sustancia, por exemplo, produce dor de cabeza, entón, esa sustancia moi diluída, serviría para curar a dor de cabeza. Vale? Entón, ese é o principio, o similar, cura o similar. E o seguinte, a potencia de efectos mediante dilucións sucesivas. Algo un pouco que choca. Canto máis diluída sexa unha disolución, máis efectos curativos produce. Vale? Montro que vos pensades, non sería esta a que se a bebo produza máis efectos, senón que sería, por suposto, esta. Vale? Esta sería. Ben. Este frasco que pensades que era permanganato de potasio, para un homeópata é calium permanganicum.
tipo Harry Potter, en latín xa sona máis de experto. Pero existe, é certo, existe no panorama. E en vez de ser unha disolución 0,5 molar, é unha tintura NAI, vale? As tinturas NAI poden ser de orixe mineral, vegetal ou animal. En este caso é de orixe mineral, tintura NAI, ben? E as disolucións, creo que podemos pasar, pasa unha porfa. Vale, en vez de chamarlle como diluín a tintura NAI 100 veces, é centesimal, C de centesimal. Se fose 10, era X, número romano de 10 veces, non? Pero como é 100 veces, diluín 100 veces sempre, pois é unha C. Un C que diluín 100 veces, 2C é que diluín 2 veces 100 veces. Pois esa, 100% 10.000. E así sucesivamente. 3C, 4C, 5C, vale. Ben, estas son as disolucións homeopáticas, vale. Pasamos. Ben, entón agora é onde alumnos de terceiro poden criticar a homeopatía? Sí. Actividades clásicas de terceiro. Calcula o número de ións permanganato que haberá nun mililitro de disolución 10C. Esta de aquí. Vale, en esta disolución calcula cantos ións permanganato hai. O poden calcular. E canto lle sale? Se o fan ben, 3,01. Vale. Eso sale na calculadora. Se son vos alumnos, dirán 3, ou probablemente 3. Ou se tivemos sorte 3, porque claro, en tanta manipulación, algún dos 3 pudo, como os negritos pudo ter quedado polo camiño. Vale. Pero se xa preguntáramos da 11, na 11 xa non hai ningún. Vale. Apartado B. Cantos litros da dilución 15C desta? Problema de terceiro de eso, cando salen ben. Se non, de bacharelato. Cantos litros desta disolución fan falla para que atopen un ión permanganato, un único? Solución, 3,3 millóns de litros. Vale? Necesitamos 3,3 millóns de litros para atopar un ión. Vale. C. Podes dar algunha razón para que teña algún efecto unha disolución en que non hai principio activo? Hasta ahora ningún foi capaz de dar ninguna razón. Vale? Non? E máis, sorpréndense. Vale? Sorpréndense. Pasamos. Pero en este negocio hai xente moi boa no lado oscuro. Entón, Luc Montagnier é Premio Nobel de Medicina. E entón, Luc Montagnier dixo, nunha entrevista en El País, porque Luc Montagnier sí que sabe Dalton, sí que sabe Avogadro, sí que sabe todas estas cousas, sabe que non hai nada. Pero entón di que a auga ten memoria. Vale? A auga ten memoria. Entón, a auga é certo, aquí non hai nada. Pero esta disolución recorda que cando estaba en este estado estuvo en contacto co permanganato e, por tanto, quédalle algo, vale? Bueno, pois seguimos. Actividade. Se a auga conserva a memoria. Algúnha razón para que só conserva a memoria dos preparados homeopáticos ou conservaría a memoria de todo? Incluído de algunhas porquerías que algún está pensando, vale? Pois claro, esta é reducción ao absurdo. Sí, pois os rapaces din carai. Pois claro, é que parece unha cousa absurda, non? Podemos seguir? Sí, xa está. Sigue. Non, es que isto non, perdón, vale. Ben, outra pregunta. Imagínate que acabas a secundaria e traballas como técnico de sanidade e consumo, control de calidade. Entón, tens que analizar, vas a unha farmacia e pides 15C de permanganato. Vale, analiza que foi feita correctamente. Pois ou a biches facer, como é aburrido, ou senón aquí, como non atopas nada, non tes maneira de saber se isto é auga da villa ou é convenientemente preparada desta maneira, vale? É un dilema. Por suposto, isto fai que deixen de creer na homeopatía, vale? Eu tamén son asociado, tamén digo, non podería vivir solo sendo asociado. Gracias ao instituto podo vivir mellor. Entón, tamén o fago, os alumnado de magisterio tamén o fan, non? É unha alumna este ano de segundo de magisterio, fai unha práctica, claro, adaptas. Entón, esta rapaza, mira que simpática, no terceiro párrafo, di, nun primeiro momento quedas en shock, cando descobres que os medicamentos que crías que eran beneficiosos para a túa saúde non teñen base científica. E despois entusiasmada, di, nun momento parecíame complicado, pero foixe aclarando, a facer a práctica diluindo, isto é moi visual. Eles, de feito, a chegar a terceira, di, isto está ben, porque xa notan que algo raro pasa, xa non ven nada. E claro, xa se aburren despois, cando chegan a 8, din, seguid, xa lles consta que non hai nada. Ben, entón esta queda tan entusiasmada que di, considero que esta práctica se debe facer cos nenos de sexto de primaria, vale? É dicir,
ela esta cousa que lle gustou. Vale, entón eu creo que sí. Isto é por xa alguén que cree que isto que son mentiras. Isto é a farmacia que me atopei onte e dixen, mira que ven para mañá unha foto. Nesta farmacia, tus encargos en homeopatía, en menos de 180 minutos. E entonces eu batín o récord porque o fixen, tiña intención de facelo en 10, pero mellor cheguei a 11. Vale, bueno, isto era a miña... Sí, sí, quita, por supuesto. Bueno, mientras están... Si queres explico porque curan a súa amiga. Exactamente. Eu creo que sí. Agora explícanos por que curan. Desta rapaza tiña, os nenos normalmente non declaran. Os de magisterio, este tiña unha irmá ou así que lle funcionaba moi ben para a garganta. Algún medicamento homeopático, estaba encantado, ¿no? E despois da práctica contou a irmá, e despois dixome, ahora digo miña irmá que xa non lle pasa. Placebo. Claro. E entón, nas ciencias hai dúas maneiras pola que creamos algo, ¿no? Que encaixen nunha teoría, ¿vale? Nos supoñemos que se quentamos un líquido se evapora, ¿vale? Eso é a teoría. Entón, nos dá un líquido novo, se se quenta e se evapora, decimos, de acordo, unha medida xa basta. Se non encaixa nunha teoría, se nos quentamos un líquido, se solidifica. Amigo, iso vai en contra de casi todo. Tesmo que demostrar moi ben, ¿vale? Entón, a homeopatía ten algún principio teórico en que agarrarse? É dicir, non, ¿vale? Non ten nada. E segundo, funciona? Pois tampouco. Entón, aos nenos, podeselle contar como son os ensaios clínicos. Os ensaios clínicos fanse como se fan, e nos ensaios clínicos nunca se demostrou que a homeopatía curara máis do efecto placebo. Vale? O de sana, cuiño de ra... Bueno, xa estás? Sí. Bueno, sí. Contar algo sobre a suposición. Sobre a suposición que hai que teña máis tempo. Sí, hai que dinamizar, efectivamente, hai que sacudirlo tamén. Unha disculpa que podería poñer un homeopático, un médico homeopático, é que, claro, isto non funciona porque non se fixo a succión. A succión é unha especie de movimento que se golpea. Eso é. Bueno, explica o ti. No. É que teño que poñer o chip. Vale, sí, claro. Estos son libros de verdade. Este el médico homeópata, ¿vale? Sí, ten que ser a Biblia. El médico homeópata, bueno. Y este es el... Me avisas cuando acabas, ¿eh? Sí. Terapéutica homeopática, ¿vale? Es de 1830 y pico. Yo espero que mi médico tenga libros más actualizados. Hai pouco viña un home que loitou contra a homeopatía esta extenuación e medio perdeu a batalla no Reino Unido, vale? Decía que o seu primeiro interese foi totalmente honrado, porque o que trataba era de analizar científicamente os impoñedores de mans. Parece que nos hospitais do Reino Unido había impoñedores de mans que sanaban, pagados por Seguridade Social. E entón ele dixo, bueno, como facemos un ensaio clínico cos impoñedores de mans? E ocorreu, sí, claro, como hai que facerlo? Mira, collemos actores que fagan como que impoñen as mans, pero non son auténticos, vale? Pero eles fan como que. Como é isto? Entón, resulta que analizando os efectos dos auténticos impoñedores de mans e dos actores que imitaban, non atoparon diferencias, é dicir, curaban tan ben os actores contratados como os impoñedores de mans. Por suposto, o Colexio de Impoñedores de Mans tuvo a solución, é que os actores tiñan poderes. O sea que na loita esta sempre hai unha solución a outra. Que cambio lago. Bueno, moitas gracias á coordinadora de a xornada por terme invitado aquí, o cual eu agradezco profundamente, e tamén as palabras de Ángela. Como temos pouco tempo, pois eu vou a continuar xa directamente.
Chameille esta pequena intervención Maxia e Ciencia, como acabamos de falar, bueno, vou a falar da maxia do profano e o portentoso, o caso de Victor Noir, ou algo parecido, non sei francés, a maxia, o caso da maxia e a mafia, e o caso de Semmelweis e as febres puerperales, o demais supoño que non hai. A maxia do profano e o portentoso é a historia de como se monta un mito en tempos recientes. Un mito máxico, como que irá de chamarlle, unha superstición, calquera dos nombres sería aplicado, pero que ten a ventaxa de ter os requerimentos que algúns antropólogos, por exemplo, achacan o que é a definición, achacan ou pensan que é pertinente para o que é unha práctica máxica ou unha maxia, ou un pensamento máxico, que todo pense lo mismo. Victor Noir, esta é a lápida que hai no cementerio de París, e sobre a lápida, sobre a tumba, está a lápida que fixo un artista. Victor Noir morreu aos 22 anos por un tiro, sin comelo nin bebelo, e parece ser que tiña un pensamento máis ou menos revolucionario, no ano 1870. Pouco despois de morrer, o mata sin querer, parece ser, pero cando iba como padriño, xunto con outro compañeiro que escribía nun diario, iban a pedirlle a un sobriño de Napoleón III que foi, en fin, que tiña que arreglar as cousas con a persona a cual representaba. Parece ser que hubo unhas palabras e o primo de Napoleón III pegoulle un tiro. Este tiña 22 anos, por iso digo que sin comelo nin bebelo, porque él simplemente iba con outro amigo para ver cuáles eran as condicións de facer o duelo por un quitamallá esas pajas. Muere. Y recordar que en el año 1870, poco después, hay una guerra de estas intraeuropeas y poco después, en el año 71, la Comuna de París. Cuando llegan el agua a sus cauces, lo que se pretende es hacerle una estatua, se la encargan a un artista y el artista decide hacer esto que está aquí. ¿Qué es lo más destacado? Pues lo más destacado es que él la pone en posición yacente, en donde se puede ver el sombrero, es como si acabara de caerse, el sombrero es importante, lo vamos a ver a continuación, y tiene una peculiaridad, y es que tiene pues un miembro, en principio, en erección. No se sabe si el artista cogió el artista que lo hizo, pensó que era lo pertinente o lo que sea. El caso es, está en una posición erecta. Y se pueden ver algunas características. Esto está relativamente brillante, de la misma manera que lo están los labios, a veces también un poco la nariz, también las puntas de los zapatos, un elemento también masculino, por antonomasia, y normalmente se suele encontrar esta estatua yacente con flores en distintas posiciones, pero la idea era que estuviera en el sombrero. ¿Y esto qué tendrá que ver? Pues esto tiene que ver, bueno, aquí os cuento la historia, pero no más de lo que quiero. Esto tiene que ver porque en un momento determinado se hace la estatua, se llevan allí los restos y empieza a haber un mito que consistía en que no se sabe quién lo comienza a difundir, tampouco se sabe cando nace. O caso é que si se bica a estatua nos beizos ou se bica ou roza a súa bragueta e se coloca unha flor no sombreiro, aumenta a fertilidade da persoa, muller, en este caso tocadora, axuda a levar unha vida sexual feliz e, según algunhas versións, se consigue un home antes dun ano. Non di que calidade de home ten, pero dá. O sea, isto significa que a partir de un momento empeza a ir mulleres, a veces solas, a veces acompañadas, con o home que vai a ser o seu marido ou non, e se xenera unha mitoloxía. Presenta as características típicas do pensamento máxico, pero se sigue utilizando. Se vades alí, os comentarios habituales, eu como non entendo francés non sabía o que decían, pero
leín o informe deste artículo en Cubo, decía, os comentarios de xente á beira da sepultura non varían moito. Que vergoña, din elas, e iso é unha mentira, replican eles, sin comentarios. En 2004, levantouse unha cerca ao redor da estatua para evitar que o personal seguira facendo esas tonterías. Pero hubo un movimento periodístico que unha manifestación total, retiraron a cerca e é no que estamos. Aquí o tedes, isto xa está visto, e aquí tedes outra perspectiva. Aquí unha señorita, o señora, non se sabe, haciendo lo que se supone que tiene que hacer. Fijaros que en el sombrero está precisamente las flores, está cumpliendo el rito típico. Otra, cumpliendo otro mito, y no pongo muchas más. Aquí se ve como la nariz y los labios están precisamente de un color distinto, porque esto es de bronce, está oxidado en la mayoría, pero en los sitios donde hay frotamiento, o bicamiento, o que sea, pues se nota que está usado. ¿Qué tipo de situación nos lleva a esto? Pues, si uno estudia lo que es la magia, e eu penso que é unha das características que habería que ensinar tamén, que é a magia para reconocela, para reconocer o pensamento máxico que seguimos tendo nas sociedades. Nun primeiro momento, os antropólogos, Fraser á cabeza, fai 2 tomos, logo 3, chega hasta 12 tomos estudando este tipo de cousas. Ao final, se fai un resumen expurgado, que era a edición que había hasta hai un par de anos, e agora podedes ter un resumen de os 12 volúmenes, que é bastante interesante, non ten nada que ver co anterior, que era un peñazo. Esta última edición de La Rama Dorada de Fraser se pode ler, é moi agradable. Eu lle paso algunhas cousas a estudiantes adultos que lle dou, capítulo 1, que ustedes tamén en internet, por aí, buscade e aparecerá, e plantexa que son as características da magia. El plantexa 2, pero que prácticamente os máis dos investigadores tamén as consideran. E, por tanto, vou a pasar a decilo. Era iso que ti me preguntabas antes, non? Moi ben. A magia ou feitizo podes entender como o uso de rituais, símbolos, accións, xestos e linguaxe co objetivo de producir resultados contrarios ás leixes naturais. É dicir, ca fin de explotar supostas forzas sobrenaturais. Segundo Stevens, un antropólogo, o pensamento máxico implica varios elementos, entre eles unha creenza na interconexión de todas as cousas a través de forzas e poderes que trascenden conexións tanto físicas como espirituales. Non hai argumentación ninguna, é así, eso que creen, punto. O pensamento máxico inviste de poderes e forzas especiais moitas cousas que son vistas como símbolos. Según Phillips, a gran maioría das persoas do mundo cree que existen conexións reais entre o símbolo e o que el representa, e que un poder real é potencialmente mensurable, flúe entre eles. É dicir, é como unha especie de fluido que conecta cousas distintas entre sí, pero non solamente cousas físicas, sino incluso símbolos con cousas físicas. Me explico? Vale. Un dos principios do pensamento máxico é a idea de que as cousas que se parecen, principio de semellanza, o recorda a homeopatía, non? De feito, se chama magia homeopática. Están conectados casualmente de alguna maneira, cousas que se parecen, que se asemellan. Algo así como unha especie de fluido máxico que as une e que permite que actuar sobre unha delas incide sobre outra. Outro principio guía a creencia de que as cousas que estiveron en contacto físico ou en asociación espacial ou temporal con outras cousas reteñen unha conexión aínda tras seren separadas. É dicir, reteñen parte do fluido máxico original. Estos principios son extraídos de toda unha serie de rituais que presentaban os povos chamados primitivos e moitas prácticas que chegan hasta nosos días de todas as culturas. Algúns autores fan algunhas variantes, pero en esencia estes 2 principios, se queredes 3, o principio de semellanza ou homeopático e o principio de asociación ou de contacto entre obxectos que se parecen ou non,
está presente en prácticamente todas as maxias que queirades botarlle, excepto nunha maxia que todos sabedes e utilizada de vez en cando para divertirse, que é a maxia, non ollo nada, blanca. A maxia blanca, os ilusionistas, os mentalistas. Ah, que? Sí, non? Ou non se pode preguntar ao público? Bueno, porque isto é unha clase activa, non é? Bueno, non me entreteño. Alcott fala un pouco máis do que é o pensamento máxico, é un psicólogo. El di, o pensamento máxico interpreta dous sucesos que ocurren próximos como se un tivese causado, como se un fora causado por outro. Por exemplo, se unha persona, sigo literalmente para non falar máis, se unha persona considera que cruzar dous dedos trae sorte, esa persona asocia o acto subseguinte, que ele considerará de boa sorte, porque se é de mala non o considerará como un nexo causal con ter cruzado os dedos, e de aí en adiante. Alco señala unha cousa que eu non quero meterme, e é que, debido á nosa conformación neurobiolóxica e que a ciencia temos votado, somos propensos ao pensamento máxico, e así o pensamento crítico queda miúdo en desventaxa. É dicir, hai uns estudios psicolóxicos que andan a facerse sobre por que os humanos tendemos a pensar este tipo de cousas á primeira. Bueno, aquí nada máis, desto nada máis. Un dos exemplos máis típicos é o caso da maxia ca mafia, que non o vamos a ver, porque sería expoñer como a mafia utilizou o pensamento máxico, por exemplo, para crear reliquias. E fixadevos a historia, antes se decía, se crean reliquias e hai 7 ou 10 ou 20 ou 30, eso está estudiado, ou 30 trozos de crucis. Sí, e en Oviedo hai el prepucio del Niño Jesús, ou un trozo, ou un cacho, ou en varios sitios. Pero o que a mafia fixo, a mafia siciliana, foi utilizar os principios tamén máxicos. Non é certo que foran reproducións ao albur. Non. Todas as reliquias que fixo a mafia dende o século XIX hasta a actualidade son reliquias utilizando conceptos básicos. É dicir, o cura bendice todas aquel contacto con unha madeira, é así, que ten que ser reliquia original, que era supostamente do Calvario. E entón se poden facer 20, 30 ou 20.000. Os medallós, 3/4 do mismo, medallós tocados polo santo Pío, que foi un invento da mafia. Eu nunca sabía por que miña nai poñía ali o San Pío, e parece que foi un montaxe económico da mafia siciliana. Me enterei hai 7 anos de que esa historia. Ben, a mafia utiliza precisamente pensamento máxico que ten a maioría do personal e que, de alguma maneira, nos gusta pensar que o que está en contacto con alguén ou con algo, pois se transmite unha especie de forza ou de fluido ou o que sexa. Acríticamente, efectivamente. Hai que saber eso para poder ver por onde se dá polo santo. E falo algo do Semmelweis ou xa vou pasado? Non, creo que vas pasado. Vamos a falar da Manuel Vicente. O caso de Semmelweis era para utilizar unha argumentación modus tollens, pero se acaso interesa, o falamos despois. Despois falamos. Vale. Hola, moi boas tardes. Moitas grazas por invitarme a esta mesa. Como ben dixo Ángela, a miña relación coa secundaria, que eu fixen secundaria. O que sí é certo é que, bueno, eu levo un programa de divulgación científica na Radio Galega que se chama Efervesciencia, que o noso público está pensado para un público a partir de 14 anos, público adulto, ou seja, que me entran dentro do rango do público o que quero chegar, que tamén sí é certo que me consta que algúns dos seguidores máis fieis que teño son profesores de instituto que utilizan o programa como material didáctico e coido que algúns alumnos o teñen que sufrir. Entón, bueno, aí hai unha relación. Tamén, a hora de facer o programa, sí é certo que para min o profesorado, especialmente o profesorado de secundaria, para min é unha fonte importante para poder levar contidos bons e de calidade de divulgación científica e leválo ao medio de comunicación. Porque sí que hai moitas iniciativas
que se fan, que para min mesmamente son moi aproveitables. Eu quería contarvos algunhas ideas, algunhas cousas, por se poden ser de interese. Un pouquiño, desde o punto de vista que o podo ver eu non traballo con rapaces de secundaria, pero si traballo facendo divulgación científica, cultura científica, a sociedade, os que por algún momento tamén pasaron por secundaria e logo se convirten en cidadáns. E logo a partir de aí unhas reflexións de como intento facer eu e que penso que estamos conseguindo, que o mellor vai pola liña que antes plantexaba Ramón Cid. Entonces, a idea que temos nun programa de divulgación científica, de cultura científica, é ir un pouco máis alá de que moitas veces nos medios de comunicación hai unha certa tiranía pola noticia, pola nova, e nós queremos reposar esas cousas e traballar o concepto de cultura científica e temos cada semana invitados, investigadores, contamos unha chea de cousas, pero o que ven aquí a conto é que ao longo das cousas que imos facendo si hai unhas certas cargas de profundidade que intentamos facer chegar a xente que nos escoita. Quer dicir, que o mellor nun programa non contamos, pero hai cousas que queremos meter por atrás. Unha delas ten relación precisamente con isto que estamos a falar esta tarde, co pensamento crítico e como chegar a ese pensamento crítico. De feito, si damos cobertura ao que é movimento escéptico, e si facemos, elevamos cousas moitas veces directamente, cousas como estas, o mellor, homeopatía, estas cousas, pero outras cousas que eu coido que é importante transmitir é como se fai a ciencia, cales son os procesos reais de como se fai a ciencia, porque un dos problemas que eu coido que hai a nivel da cidadanía, non sei se pasa co alumnado, é unha idealización da ciencia, no sentido de que está feita por superheróis e xente que está máis alá de calquera cousa, e a ciencia é como se fose algo alleo a este mundo. E entonces non pode ser crítico sobre unha noticia ou discriminar que é ciencia que non é ciencia se non coñeces un pouco como se fai e como chega. Eu vou dar un exemplo, un par de exemplos de cousas que tratamos moi recentemente, nas 2-3 últimas semanas. Nun programa que iniciamos hai 2 semanas, un artigo que saíra nunha revista de bioloxía das boas, que é Current Biology, e o artigo decía o seguinte, era a primeira demostración, según rezaba no abstract do artículo, onde se demostraba que existía un ritmo circadiano lunar. Quere dicir que a Lúa afectaba a calidade dos nosos sonos. E para iso presentaban un estudio feito aparentemente en condicións de laboratorio, no que se explicaba que cando a Lúa estaba chea, pois que dormías, tardabas 20 minutos máis en alcanzar o sono e que dormías peor. Metodolóxicamente estaba ben feito, era un grupo, vamos a ver, non era un charlatán, era un grupo de investigación, cronobioloxía, e aparentemente, pois unha publicación seria. De feito, cando saíra este traballo científico, saíu moitos medios de comunicación, onde a Lúa afecta o sono. Obviamente, se temos un sentido crítico, poderemos ver que parece unha cousa rara, non? Parece unha cousa rara porque sabemos que nós no programa temos falado moitas veces que a Lúa non influe, por exemplo, nos partos, que está máis que visto. Por que se publica isto? Que pasa aí? Ten razón? Non ten razón? Que pasa? Claro, a historia é o seguimento do que pasou aí. Houve esa publicación, pero uns meses despois, na mesma publicación, houve un traballo que facía esa mesma pregunta, pero desde outro punto de vista. Dixeron, vale, que pasa aquí? A amostraxe. A amostraxe eran 30 persoas. Era unha afirmación moi categórica con unha amostraxe moi reducida. Entón, unha xente do Max Planck, o que fixeron foi unha meta-análisis de datos que eles tiñan aplicando estas condicións, pero en vez de con 30, con 200.000. Obviamente non atoparon ninguna relación. Sin embargo, curioso que este artículo se titulaba sesgo de publicación. Falaba do sesgo de publicación, que é unha cousa que, ao mellor, se queremos ter un coñecemento de como funciona a ciencia, como separar a palla do que non é, que pasaba aí? Que todos os grupos de investigación, porque eles colleron investigacións que non estaban publicadas, pero que había os datos, pero ti non podes ir a unha revista científica e decir, mira, es que acabo de facer un estudio sobre se influe a Lúa no sono e me sei que non. E te van a decir, evidente, para que vamos a publicar eso? E, obviamente, eso non se publica. Pero, claro,
sí pode haber un efecto debido a variaciones de azar, sobre todo con mostrases moi pequenas, que atopes ese efecto, pero porque tes unha componente de azar e, sobre todo, reducir a mostra. Ti levas eso á revista e se publica. Entonces, claro, se ti ves o corpo das cousas publicadas e das cousas non publicadas, este é o que aparece e está publicado e os restos con estudios con 200.000 pacientes non atopas correlación. Entón, hai unha cousa que pasa na ciencia, que é o sesgo de publicación. Entón, nós o que intentamos facer no programa de radio é introducir esta serie de ideas e de conceptos con casos prácticos un poquinho para axudar a dar ferramentas críticas para poder analizar todo isto. Que son ferramentas que eu, das cosas que eu vexo moitas cosas que se fan, por exemplo, en secundaria, que ti ves e dices, isto habría que facelo tamén cos adultos. O sea, decir, digamos que pasa? Que pasa aí? Entonces, bueno, pues é unha das cousas que nos intentamos dar un poquinho. Un par de ideas máis. Por exemplo, claro, alguén que fai algo nun dos medios é ter interacción co público. Nós temos algo de interacción a través das redes sociais, pero non moita. Pero onde teño esa interacción e unha información moi valiosa é que nalgúns programas, de cando en cando, saio co micro na rúa e pregunto sobre o tema. Pregunto sobre o tema xente na rúa, sobre o tema do investigador que temos e, a partir de aí, pois, para construir unha cousa pois simpática para poñer. Pero a mí me dá moita información ahora reflexionando de que pasa aquí. Entonces, cando saís á rúa, pois mellor lle faz unha pregunta. Mira, hai un investigador na Universidade de Santiago que está facendo unha investigación nunha cousa que se chama materiales termoeléctricos que lle deron 1 millón de euros para experimentar nesto. Ti lle darías 1 millón de euros? Entón, claro, a xente se queda e fai a súa reflexión de por que sí, por que non. Teño que saber que o que me acontece moitas veces é que eu lles pregunto, pero logo é a xente que me pregunta a min, contame a mí agora isto. Outra cosa que detecto é unha cosa que pensando eu que lle chamo a síndrome de Asterix e os godos. Non sei se coñecedes Asterix, cando van a Alemania non entenden o idioma. Entón, a premisa é, procura non entender, procura non saber, non te preocupes. E eu a veces o que atopo é unha actitude ante a ciencia que non quero complicarme. Isto me parece moi complicado, non vou pensar. Non vou facer ese esforzo para pensar se o que me estás dicindo é ou non é. E a veces a sensación que me dá é que unha condición previa de pensamento crítico, antes de aplicar pensamento crítico, é querer aplicalo. O sea, é dicir, é como se traballa a actitude ante a ciencia. Entón, coido que o mellor do paso da secundaria, o que debería de quedar como mínimo, como residuo, é unha actitude aberta, non digo positiva, non digo aberta cara a ciencia. Vale, entonces, un pouco esa reflexión que saio da interacción coa xente. E logo, por exemplo, outra cousa curiosa, por exemplo, cando nos tocou preguntar sobre o tema de homeopatía, outra reflexión é, buscando a xente que fose consumidora habitual de homeopatía, pois me atopei con unhas rapazas moi amables que me contestaron. Entón, eu lle facía preguntas de e por que pensas que funciona? Iba a preguntas, eu sabía a onde iban esas preguntas. Entón, claro, de repente se deron conta por as preguntas que eu lle estaba facendo de que, estou recoñecendo a miña absoluta ignorancia sobre o que estou tomando e estou quedando fatal diante de todo o mundo. De feito, claro, hasta a mí me deron un poquinho de pena, porque eran moi amables e me estaban dicindo, bueno, escoita o programa e xa verás o que pasa. E aí, si é certo que, por lo menos, eu penso que con adultos hai un efecto a hora de explicar estas cousas, que, claro, se ti és consumidor de homeopatía e te din que realmente non existe e te estás tomando auga e te estás tirando cos cartos, a reacción que pode ter, que de feito ten moita xente, é que me estás chamando imbécil. Me estás chamando imbécil, entonces voume pechar. E ese é un risco que existe. É dicir, claro, a sorte que teñen os alumnos de Gallastegui é que teñen tempo e o poden ver e teñen todo ese tempo para poder asimilar e poder cambiar ese chip e poder construir eles. Pero ti cando chegas ou un público adulto que ten as súas ideas preconcebidas, o xeito de que o plantexes e de que podes chegar ao público que non chegues habitualmente é eso. Porque tamén é certo que os públicos, por exemplo, que consumen divulgación científica, o mellor é un núcleo máis pechado de xente. Nos o que queremos é expandilo o máximo posible, porque hai un público que si temos gañado. É un público procientífico. De feito, nas enquisas de percepción social da ciencia,
se dividen por exemplo, a que fai a FECID, pero noutros lados, dividen o público, teñen que apuntado un pouco sobre cal é a actitude que teñen para a ciencia, sobre os beneficios e sobre os riscos da ciencia. E hai un grupo o que di que é moi favorable aos beneficios, pero que non valora os riscos, os chaman como os procientíficos entusiásticas. Ese grupo, pois ao mellor xa temos, pero tamén hai que dicir que ao mellor compre facer tamén unha reflexión crítica de criticar procesos ou cosas que pasan na ciencia ou entendelos para poder ter unha visión probablemente máis completa. E que, por eso falaba antes, por exemplo, do exemplo este pequeniño do sesgo de publicación. Entonces, ao mellor outro problema que hai é como construir tamén ese espírito crítico de poder diferenciar o que é ciencia, o que non é ciencia, ou poder incluso establecer un discurso, vou acabando, un discurso crítico, a importancia de que eso tamén se vaya traballando. E remato con unha soa cousa, podría contar moitas máis, como todos que estamos aquí. A importancia tamén de crear debates públicos nos que se poida facer isto e se poidan poñer datos encima da mesa e se poden explicar as cousas, porque moitas veces cando se contan estas cousas se emplea o principio de autoridade, porque isto é científico, é así, e xa está, e o tes que creer así, é dicir, o mellor non hai tempo para explicar, non se explican ben as cousas. Entón, hai unha serie de iniciativas que o mellor coñecedes ou que me gustaría presentar, que falamos ben, como, por exemplo, unha cousa que é regueifas de ciencia, que son debates, precisamente para poñer isto, por exemplo, datos transxénicos, sí ou non, vale, falemos, argumentemos, presentemos evidencias, damos tempo a explicarnos, tomemos o tempo para pensar e para traballar. Bueno, hasta aquí. Disculpade que os... Sí, no, fixetes moi ben. Pero queremos darlle tempo á xente para que vos poda facer preguntas. Despois destas últimas palabras de Manuel Vicente, ademais recortándonos a importancia de traballar a natureza da ciencia, verdade? Que é algo que tamén sempre está na mente, pois abrimos unha quenda de preguntas. Preguntádelle, porque senón van falar. Bueno, intento hacerlo rápido. Si un profesional cree en alguna pseudociencia, como por ejemplo yo voy a considerar que un farmacéutico es un profesional, perdería toda credibilidad para vosotros, es decir, dejaríais de comprar, por ejemplo, en esa farmacia o, desde luego los productos homeopáticos no compraríais, por supuesto. Y si pasa lo mismo con un profesional de vuestro campo, a lo mejor hay algún compañero vuestro de alguna disciplina científica que cree en alguna pseudociencia, pero sigue siendo un experto en la suya. Como no utiliza el método científico, pierde toda credibilidad como científico en todos los campos. Y igual meto la pata porque tampoco soy de ciencias y como leo noticias no utilizo bien el pensamiento crítico. A ver si voy a decir una barbaridad. Creo que la ley de la gravedad ha dejado de existir por las ondas gravitacionales, o por lo menos la ley de la gravedad como yo la estudié en su momento. Entonces, ¿se puede considerar que en su momento la ley de la gravedad era una pseudociencia y ahora se ha eliminado? Y hay gente que habla de homeopatía y de otras pseudociencias que dicen que no se ha llegado a demostrar, pero eso no quiere decir. ¿Cómo rebatir ese argumento? De la homeopatía contesto yo. Yo los pongo a caldo, les digo que muy mal. Y tengo familiares farmacéuticos y tal y me enfado con ellos. Esta mañana tuve que comprar en una farmacia que pone fuera homeopatía un medicamento alopático, es decir, con principio activo y efectos secundarios, porque a pesar de mí, porque dije, bueno, no voy a dejar de tomar el medicamento y buscar otra farmacia andando y tal, pero si no yo les hago boicot. Pero a ver, antes del grado, tenían los objetivos de la titulación que los licenciados prepararan productos homeopáticos. Ahora con el grado ya no lo tiene. Había un máster en una universidad en Cataluña, creo que ya no lo hacen. Es decir, los propios farmacéuticos, que no todos son del lado oscuro,
hay el sector que se dejó llevar. Es decir, al final, el que tiene la oficina, que lo que quiere es vender. Entonces, si un señor va por allí y le dice, me da esto, y en gallego se decía aquello de los, mire, mal no creo que me faga. Entonces, efectivamente, el agua mal no te hace. Pero la cosa es, tú vas a un farmacéutico como experto, entonces es imperdonable que te diga que no. Eso es lo que yo contesto. Luego de la física, hay físicos que saben más que yo, pero la ley de la gravedad a pequeña escala sigue funcionando igual. A la velocidad de la luz o con agujeros negros, no, ya es necesario la relatividad y todo eso, ¿no? Pero para que este vaso se caiga, lo que tú estudiaste y yo y estudiamos en la ESO, sigue funcionando perfectamente. Mira, eu se vou a unha farmacia e compro algo homeopático, a verdade é que estuve pensando en comprar un par de produtos. Un deles era unhas píldoras anticonceptivas, para ver se alguén se animaba a jugar a la ruleta rusa, porque las hai, con agua. Tenéis de todos los tipos, ¿no? Pero al final no me animé porque dije, no voy a hablar yo de eso, no traje nada. Pero si yo tuviera que oponerme a todas las personas que de alguna manera creen en pseudociencias en general, tendría que casi enfadarme con medio país, de los que están a mi alrededor, porque es muy frecuente que si no es en una cosa es en otra. Y yo no soy un experto total, conozco unas cuantas cosas, pero claro, si ves una persona voy a decir un área de biología, pero no necesariamente es de la persona, bioquímica, que lleva unas pulseras magnéticas, dice, que yo le acerco el hierro y allí nada, se cae, o sea que de magnetismo, es magnetismo animal, también es cierto, claro, eso es distinto, ¿no? Mesmer. Yo no podría hablar con esa persona de bioquímica, porque está haciendo y fomentando unas cosas que va en contra de un principio tan elemental que es que cuando te dan una bofetada, cuanto más fuerte sea, el efecto va a ser mayor. Lo sabemos todos, menos los homeópatas. Los homeópatas piensan lo contrario. Que no, tiene que ser una caricia para que se te ponga la cara inflamada, por ejemplo, utilizando su principio, ¿no? Y en otras cosas, hombre, la ley de Newton utiliza una cosa que se llama masas puntuales o algo así. Bueno, aquí hay expertos que saben eso más que yo. En principio hizo falta otra serie de leyes para que donde pones el ojo pusieras la bala, porque si no el tiro parabólico no se cumplía en este planeta Tierra, por ejemplo. Es decir, si ya tienes que controlar el aire, tienes que controlar el viento, etcétera. Mientras que la ley de Newton está para unas condiciones determinadas. A mí se me deixa desintervir. Simplemente unha aclaración. Vamos a ver, o feito de que algo que se consideraba ata ese momento aceptable se considere non aceptable científicamente non significa que sexa pseudociencia, sino todo o contrario. A grande diferencia entre a ciencia e a pseudociencia é que a ciencia sempre está disposta a poñer en cuestión o que sabemos e a pseudociencia sempre pensa que ten a verdade absoluta. Entón, é o contrario, precisamente o que comentabas é unha grande diferencia entre ambas. No, pero foi moi ben. Sí, sin partidas ti. Bueno, por continuar un pouco co tema da homeopatía, eu creo que é unha pseudociencia diferente, igual que algunha outra, porque, bueno, comentaba Ángela que, bueno, un dos motivos para creer na pseudociencia é cubrir necesidades insatisfeitas, pero no caso da homeopatía, moita xente cree nela porque, como nesa farmacia de Galeras, de onde creo que quitou Gallastegui, sí, a mí tamén me chamou moita atención, paso miúdo por ali e decidín boicoteala, antes mercaba nela e xa non o farei máis. En moitas farmacias empregan a homeopatía como reclamo. Na praza de Pontevedra de Coruña tamén hai unha farmacia que fai esquina que ao lado de farmacia ten igual de grande homeopatía. Non? É un científico, polo tanto, que venda unha persoa que é colexiada, que ten unha oficina de farmacia porque a Consellería de Sanidade lle concedeu a licencia, ademais, eu creo que para o común da xente é razón máis que suficiente para considerar que é un produto científico, e máis cando se vende coa etiqueta de medicamento. Non? Eu creo que sí que fai falta
que, de alguma maneira, a comunidade científica dea un paso adiante, que faga fronte a ese lobby. Entendo que o gran motivo polo que non hai unha reacción máis clara, non, para denunciar iso, é que se plante, porque non, para min é indignante, non, que se venda como medicamento algo que non o é, non? É certo que nas farmacias tamén se venden cremas anticelulíticas que se chaman Culo 10 e que aparecen aí ao lado dun medicamento, pero é que a homeopatía véndese como medicamento. Entón, creo que va máis aló dunha cuestión de querer creer nalgo como unha solución máxica ou como un problema, algo que non se amaña de outra maneira. Mira, a homeopatía a veces mata, pero non por acción, sino por omisión, que é unha cousa que iba a comentar antes. É dicir, hai casos registrados en que unha persona abandona unha terapia chamada oficial ou tradicional, chaman tradicional a medicina moderna e a medicina antigua de 4.000 anos e chaman alternativa. Pero, bueno, para poñer nomes se poñen sempre. Pero hai casos que se teñen dado que son así. Sí, está muy bien. Bueno, habéis dicho cosas muy interesantes, la verdad, los tres, que colocan, a mí me parece, sirven para colocar la enseñanza de la ciencia en un contexto más general, en el sentido de tener en cuenta variables que tradicionalmente no se tenían en cuenta. Por ejemplo, me parece que eres Antonio. Manuel, mencionabas cuestiones como que a veces la gente no quiere saber, y sobre todo en relación con problemas científicos. Digamos, me recordaba un estudio de tipo sociológico que habían hecho en un pueblo no sé dónde, en Inglaterra, en donde los habitantes no estaban interesados en saber cuáles eran los efectos que podían tener las radiaciones producto de una central nuclear que había por allí o las posibles radiaciones en su salud. No querían saber. A mí me parece que variables como esas es interesante tenerlas en cuenta para una educación científica en un contexto más amplio y más eficaz, ¿no? Pero lo que quería preguntar era en relación con lo que estaban, un punto coincidente entre Juan Ramón y Andrés, que me lo recordó cuando Juan Ramón hablaba del experimento que habían hecho sobre la efectividad de imponer las manos en la salud. Claro, eso lleva a plantearse un fenómeno similar pero culturalmente sensible, como es el efecto del pensamiento religioso en las actividades de tipo natural. Me recordó, de hecho, un estudio en donde comprobaron exactamente eso, pero con las oraciones religiosas. Entonces, por una parte, esa mención tuya y la explicación de Andrés sobre características del pensamiento mágico, que a mí me parece que muchas son transponibles al pensamiento religioso. De hecho, lo mencionaste también. Me gustaría preguntaros, ¿veis alguna relación, alguna influencia entre el pensamiento religioso y el pensamiento científico? Como digo, es un tema culturalmente sensible, pero a mí me parece que es natural planteárselo también, ¿no? ¿Los dos o el solo? Manuel quiere hablar. Sí, hay elementos máxicos totalmente. Falamos aí da imposición de mans e, claro, é un elemento máxico. Hai común no ámbito religioso, ámbito pseudociencias. É dicir, realmente o que pasa é un poquinho o noso cerebro dividido, ou isto de decir hai ámbitos nos que aplicamos o razonamiento e outros nos que non. Entonces, é unha cosa que nos pasa. É dicir, e que, por exemplo, cando se preguntaba antes sobre pode ser un bo profesional un farmacéutico que venda homeopatía? Pois aí, bueno, os psicólogos dirían que ten unha disonancia cognitiva, é dicir, ten aí unha parte que, polo que sexa, ou porque dá cartiños, ou polo que sexa, o mellor é un bo profesional no resto da historia, pero ten unha eiva bastante, para min, bastante grave. Eu penso, personalmente, non invalida personalmente, pero a mí me pasa igual que eles, eu me iría a outro lado, vale?
Entonces, a veces, o que pasa que non sabemos levar o pensamento racional, a veces desconectamos. O sea, decir, chegados a que hai ámbitos, pues, o desconectamos. O sea, decir, pero culturalmente, ou vendo o tema religión, tema medios, tema 50.000 cousas. Home, vamos a ver, o fenómeno religioso así globalmente se considera que hai dioses ou Dios, o sea, depende do tipo de religión, e que de alguna maneira, polo menos o que din os antropólogos, eu teño leído, non son experto, pero utilizan parte da maxia, pero non toda. De feito, os xudeos foron moi claros en ese sentido, foron os primeiros que distinguiron entre a maxia, os outros, porque non tiñan nada que ver con dioses. O sea, non tiña nada que ver co seu Dios. Esa era a diferencia fundamental. Ahora, no demais, os milagros que son, senón a rotura de leyes por obra de un ente superior, ao cual hai que ganalo. Se fan actividades de tipo ritualístico. O que facía a mafia para que os obispos lle bendeciran as medallas era un tratamento máxico. Sí, religioso, tamén porque eran obispos, pero a historia era porque os fieles querían que os bendecira o obispo, porque o obispo de alguna maneira lle suministraba algo que non tiña, o sea, el agua bendita. El agua bendita, pues es lo mismo. Es un problema de pensamiento mágico. La diferencia fundamental que dicen los que saben más que yo de esto, lo que yo he encontrado es que la diferencia es que los magos, en principio, la magia, el xamanismo, lo que quieras, no tienen dioses, como mucho entes espirituales, pero no necesariamente dioses. En el momento que aparecen los dioses estamos en otro planteamiento. ¿Se ha olvidado la estructura de pensamiento mágico? Pues no. Ahora, no hay leyes, porque cuando hay dioses, los dioses hacen lo que consideran pertinente. Mientras que antes, por eso hay veces en que algunos autores llegan a comentar la antesala de la ciencia más que la religión. Porque en la magia no hay dioses, sino que el mago, el hechicero, el chamán, lo que pretende es controlar la realidad con unas prácticas determinadas y con una ideología, una manera de pensar determinada. Mientras que si hay dioses, ya depende de la voluntad de los dioses. Tú le puedes hacer cosas, pero no está garantizado. Es cierto que dicen los antropólogos que eso garantizó la vida de los chamanes y de los sacerdotes, porque claro, ya no controlaban la naturaleza, era problema de los dioses. Y se zafaban, pero evidentemente cuando yo cuento cosas de estas o los alumnos mayores hacen trabajos, yo procuro distanciarme de la gran cantidad de rutinas supersticiosas y mágicas que hay en Galicia. Es que a poco que tires de la cadena te empiezan a contar o te dicen historias, y yo lo sé. Y eso son pues, una mezcla de fenómenos mágicos, supersticiosos, hechiceriles, mezclado con religión. O sea, es que es así. Y mezclado luego con el curanderismo, yo qué sé, las arregladoras o los arregladores, que funcionan muchas veces, pero en el momento en que te empiezan a dar determinado tipo de rezos y tal, dices, bueno, esto ya es una mezcolanza tal. Pero, como decía mi abuela, que era arregladora, cuando le pregunté, ¿quién te enseñó esto, abuela? Era la mejor del pueblo, cuidado. Pueblo pequeño, pero la mejor. Pero había otras dos. Y me dice, ¿quién nos la iba a enseñar? El practicante en la guerra, un practicante de Ferrol, muy bueno, muy bueno. Y le enseñó por las típicas cosas, las cordaduras, tal. Y ya estaba. Y si no, te mandaba al hospital. Pero quiero decir que en el momento en que tú eso lo mezclas con otro tipo de actividades, con rosarios y tal, no sé qué, ya estamos en la zona religiosa. Entonces, yo creo que eso se puede combatir también, si se quiere. Pero yo te digo, yo estoy en una sociedad que es la ERP. Bueno, ahora tiene un nombre tan largo que no sé decirlo. Hubo una escisión hace unos años en donde había colegas que pensaban que había que ir también a por el fenómeno religioso. Perdón. Esto foi un sinal. Es la corriente. Típico de la magia, el pensamiento mágico que tenemos en la cabeza, la corriente. ¿Pero qué corriente? La corriente que va a ir. No, sí, lo sé. Pero ya me entendéis lo que quiero decir. Y eso lo decimos constantemente, ¿no? No que decimos, es que es de su misma sangre, pues que me la cambien toda, ¿no? Pero seguimos utilizando un lenguaje arcaico en muchas maneras y que esto es otra de las cosas que pretendéis también, que el lenguaje que utilicemos sea cada vez más cercano a la realidad.
Bueno, ten Entonces, Cristian. eso es lo que yo veo. Quedan máis preguntas? Cristian. Pues gracias, me interesó, muchas gracias por esta tarde, porque me pareció mucho que pensar, mucho que anotar. Y pues, de un lado, la presentación de Marilar y lo que escuchamos ahora son cosas un poquito distintas, bien claro, porque de un lado tenemos la ciencia como determinante de la verdad, del verdadero y del falso, y en un espacio que no admite la negociación. No van a negociar sobre sus posiciones. Y en el mundo de Marilar hay espacios de negociación porque se trata de como un encuentro entre ciencia y sociedad. Y tengo un montón de preguntas y de cosas, pero pienso que voy a seguir con cosas sobre intervenciones que ya fueron mencionadas. La pregunta sería, ¿cómo explican la resistencia a la ciencia y a la prueba científica? ¿Y por qué se resiste a eso? Y el segundo problema es que, ¿cuál es su público? El público es el público de la escuela y de la universidad. Es decir, yo pienso que la carga de la prueba, en este caso, cae sobre el oponente a la ciencia. Es decir, es el lugar mismo que determina sobre quién debe probar qué. Por ejemplo, acá, acá donde estamos ahora, es uno de esos lugares de verdad y ¿cómo decir? Por defecto admitimos lo científico como lo verdadero, aun si no podemos hacer las experimentaciones y verificarlo todo. Pero tomemos otro espacio. Participé una vez a un café que hacen en Belo Horizonte, a la brasileña, es decir, con radio, televisión, cantos, todo el mundo invitado y cada uno podía pedir cualquier cosa a los expertos. Y cada uno tenía el mismo derecho, no diría la palabra, porque acá todos tenemos el mismo derecho a la palabra, pero había como un derecho al error, a la divagación, tan como, eso ocurrió otra vez, eso me lo contaron, no lo puedo decir, pero me lo contaron. Ocurrió con un debate sobre algo muy importante ahora con el Zika, que es sobre pienso que es la dengue o algo así. Y el problema, la fiebre, algo, que es una gran campaña nacional y cómo popularizar eso. Para popularizar hay que salir de estos lugares como la escuela o como la universidad. Es decir, hay gente fuera. Y en este caso, le puedo decir que los expertos la pasaron muy mal, porque los regímenes de palabra no son los mismos. Por eso el problema que quiero poner es más allá de lo que podemos hacer en un marco caracterizado por esta carga de la prueba. Para mí es fundamental. ¿Qué podemos hacer? ¿Cómo explicar esta resistencia a la prueba y es decir, en el caso de la dengue había una mujer que decía, pero yo me tomo mi infusión y no voy a tomar todas sus recetas, que simplemente son una manera de explotar, de hacerme pagar y que no me dan a curar. Es decir, no estoy abocando a favor de cualquier persona, puede decir cualquier cosa, simplemente digo que hay estos espacios de encuentros que son mucho más duros que en el cual vivimos. Y también otro problema sería para mí, pero un poquito diferente, sería, tomemos
el caso puede ser, yo lo imagino, el caso de la homeopatía, empatía, homeopatía. Y en este caso, ¿qué pasaría? Y si pasó, es una pregunta que alguien dice, pues yo pagué mucho para mis drogas homeopáticas. Pago mucho. Y soy convencido por sus argumentos. Ahora voy a intentar una acción en justicia. Y quisiera introducir este otro elemento. Porque me hicieron un daño, fue un engaño, y eso se puede ir a la justicia. Si conocen casos, y si eso existe, porque pienso que a un momento la verdad en los conflictos sociales, sean la validez o la no validez de la homeopatía, por eso tenemos el tribunal científico, pero tenemos los tribunales ordinarios también. Y me interesaría mucho introducir también esta dimensión, es decir, si hay una trampa, si hay explotación, y en este caso, como muchos otros, por ejemplo, pues puede ser que en Francia algunas veces la gente dice la historia de lo nuclear, un día se los van a condenar para crimen contra la humanidad. Es decir, que es la referencia no solo a lo científico, pero bien a lo judicial, en tanto que pone en cuestión esta cosa. Y también tenía dos cositas muy marginales. Me parece que sería un error a reducir la racionalidad y todo eso a la argumentación o a la prueba, porque me parece que hay otras dimensiones que se deben articular, y especialmente la racionalidad o algo así, la organización coherente de los sistemas de creencias. Y lo que toca también, la coherencia del discurso, la descripción y la narración. Ahora hay una urgencia en hacer algo conjunto, y la historia de la crema ADN no tiene nada que ver, pero me gusta mencionarlo, es que había en los años 50, había una publicidad sobre la mejor de las lanas, la que te calienta bien, que era la lana radioactiva. Sí, eso existía, se podría reintroducir en el debate sobre la crema ADN, pienso así. Pues la cuestión principal es la resistencia a la ciencia y cambiar los lugares de persuasión. Eso es. Bueno, dos cositas de la homeopatía. ¿Por qué la gente no quiere saber? Pues sabe Dios. Los niños, una vez hablando de un tema, que se le había muerto al niño, el padre, lo que sea, y no pregunta, y era un psicólogo y me dijo, no, los niños lo que no quieren saber no lo preguntan. O sea, hay cosas que son desagradables y no lo queremos saber y no lo preguntamos. ¿Cuánta gente no va al médico a hacerse análisis, nada? ¿Por qué? Por si me encuentran algo, es decir, no quiero, o sea, quiero vivir feliz, y si tengo algo, morirme de noche y no enterarme. Hay gente que actúa así, no quieren saber. Esos ingleses, ¿no? Que no querían saber si esa central nuclear les producía cosas. No sé por qué, Es un mecanismo complejo, pero no lo quieren saber. Yo me limito solo a que aquellos que van de buena fe a una farmacia y compran agua o azúcar carísima, porque al final es inocuo totalmente. Tú tomas agua, pero te la cobran muy cara. Entonces, señores, que te están timando. Hay que apelar a los tribunales, porque es un engaño público. Hay que ir al tribunal. Sí, pero no están considerados medicamentos. Perdón, no están considerados medicamentos. Yo creo que no. Pero son medicamentos homeopáticos que teñen unha vía... Pero no son medicamentos, no están en la ley del medicamento, creo. Y creo que ya se planteó esa historia. Sí, creo que en España... Y no hubo resultado. Es decir, España está en un momento en que se habló hace unos años de que se iba a hacer una ley que iba a introducir la homeopatía en la seguridad social. Por cierto, en periodo electoral,
Ciudadanos, o al menos el responsable de ciencia de Ciudadanos, es partidario de la homeopatía. Es cierto que le va a salir muy barato a la Seguridad Social tratamientos homeopáticos, porque supongo que los conseguirán a bajo precio, o los harán. No, es muy fácil. bueno, que con un litro fas. Con agua ya está. Pero ya hubo algún juicio en ese sentido y la historia es que no se le puede aplicar. Es decir, si uno coge, era una de las razones por las que quería yo traer una receta. Los medicamentos oficiales tienen unas normas y tienen una receta con sus contraindicaciones, con una serie de detalles. Los medicamentos, mal llamados medicamentos homeopáticos, los productos homeopáticos, no tienen nada de eso. Es más, te dicen unas generalidades sobre para qué valen, pero lo hacen con un lenguaje indirecto. No aplican esto te va a curar de tal, no utilizan esa terminología. Lo que pasa es que yo no tengo el papel para leerlo ahora mismo. Y en cuanto a lo de los lugares, hay una tendencia ahora, efectivamente, hay una tendencia nueva, relativamente nueva, a que haya pubs o zonas de ocio en donde se hacen, por ejemplo, se está extendiendo la idea de discutir temas científicos. Sí, que son los cafés científicos también. Me olvidé enseñar que hay un libro en francés, desafortunadamente, sobre la argumentación en el debate sobre las pseudociencias. Y el subtítulo es el debate inmóvil, es decir, el diálogo de sordo. Ah, claro. Es decir, es algo diferente de escuchar la prueba y de asistir a un debate así. Sí, sí. Rematamos. Vale. Que queda unha última palabra por aí. Bueno, e xa rematamos porque xa vamos con... Coas cuestións que plantexaba o profesor Plantén, eu si quixera incidir en dúas delas que me parecen moi pertinentes. A primeira, a posibilidade de negociación, segunda, de explorar outras dimensións. Eu estuve en varios debates, por fortuna, sobre que é ciencia e que non é ciencia, e ao final noto a sensación de acabar aillando a ciencia da sociedade. E o digo porque... Fío incluso do exemplo que plantexaba o profesor Plantén, que é ciencia e que é arte. Por exemplo, él falaba de Brasil. Bueno, la retórica e la oratoria pues está en un terreno fronterizo. Quero dicir, a segunda canle máis vista de Brasil é dun telepredicador. E a xente, os políticos van a aprender oratoria escoitando eses telepredicadores e certamente ti cando os escoitas parece que te abducen. E se algún o curaches, non? A metáfora, pois a metáfora é un recurso que se emprega na literatura e é un recurso que empregan os psiquiatras a través do poder de evocación para sanar. Polo tanto, as palabras sanan. Maxia e ciencia, si, están conectadas a través da ilusión. De feito, hai un libro que se chama Os enganos da mente, que fai unha neurocientífica que se chama Susana Martínez Conde, que traballa nun laboratorio de Coruña, que publicou traballos nun programa de redes, o famoso programa de Punset, e fala de como empregan o camiño da ilusión e da manipulación tanto o mago como a mente, que a mente tamén ten unha parte tonta que ademais recrea, non? Outras direccións, bueno, eu recomendo, hai un libro de Roland Barthes que se chama Mitoloxías, non? Onde está o mito e está a ciencia, pois incluso na economía, quero dicir que a bolsa se crea a base de expectativas e a xente inviste en bolsa creendo que van a subir ou baixar unhas accións e non digamos xa na religión, que pon nos billetes de dólar, a máxima exponente de economía e do liberalismo, in God we trust. Que é o que provoca que os seus estudiantes, ou sobre de estudantas adolescentes compren unhas catiuscas que na ferretería valen 20 euros e por poñerlle 6 letras pasen a valer 100 euros por poñer Hunter. Pois é todo isto, é persuasión, é ilusión, é comunicación. Por lo tanto, non aillemos a ciencia da sociedade. Moitas gracias. Sí, pois sí, está todo relacionado.
saen tantas cousas que xa non sei, 2, 3 ideas. Vale, sí, fantástico. Pero quería coller, retomando por plantén, e logo paso por aí, por que esta refractividade á ciencia? Eu non o sei, hai moitas causas, pero eu penso que pode ter que ver con que o que é a ciencia, a cultura científica, non é un valor dos valores dominantes na sociedade que temos. E o ambiente no que estamos é un ambiente no que a cultura científica non é un valor dominante e entonces é marginal. E logo hai unha serie de mecanismos que acontecen cos que é moi difícil de loitar. Por exemplo, no ámbito todo de tema de pseudociencias, por exemplo, nos pasa a nós, un mecanismo que temos todos, que se chama amnesia de fonte, que esquecer de onde veñen as cousas que sabemos, as cousas que damos por asumidas, olvidamos onde as escoitamos, escoitei un día na televisión, escoitei un día na radio, me olvido onde as escoitei, porque o mellor escoitei que estaban criticando e as incorporo ao meu discurso. Eso se incorporan, e loitar contra esas cousas é realmente moi difícil. E además vivimos nos tempos nos que non se necesita mediación, no que, pues, estando en internet, ti non necesitas acudir ao experto porque xa tes a Google. E é unha cousa que, por exemplo, en secundaria, que hai que educar agora, supoño que todo un reto é educar o filtrado de análise da información que recibimos, porque antes a información non estaba accesible, ahora toda a información está accesible, está toda, e hai que saber cales son as fontes valiosas e cales non son. É unha cousa que temos que informarnos entre todos e ir facendo. E unha ultimísima reflexión, ou unha cousa do debate escéptico que está acontecendo, unha polémica que houve, deixar así encima de arriba da mesa, e que pode dar a pensar, se pode estar de acordo ou non. Eu penso que a asociación máis grande americana que hai de pensamento racional escéptico, houve unha ponencia que generou moita polémica, moito debate, que foi dun xornalista que ten un blog en Scientific American, que un pouco lle tirou das orellas o que é a comunidade escéptica. Eu o deixo aí. Basicamente, o que veu dicir o home este é que se facía demasiado fincapé, por exemplo, en temas como a homeopatía, que digamos que cae de caixón, o sea, decir, sabemos evidentemente, que a este nos acaba de demostrar unha vez máis, que obviamente que auga, que azúcar, e digamos que un obxectivo como quen di blando, de pensamento crítico, porque é tan evidente, e ainda así costa moito, hai moitas reticencias, pero hai temas de fondo que o mellor que non se abordan, ou que o mellor deberíamos abordar máis. E entón tiraban tirón deles, por exemplo, ponía aí o exemplo, por exemplo, do cribado en medicina, das técnicas de cribado, que matemáticamente, se analizas, resulta que xeneras un gran número de falsos positivos que xeneran uns costes e que hai que valorar se esos costes compensan ou non, que son a decisión xa política, pero hai ese coñecemento. E é un debate que o mellor tamén teria que surdir. Entón, a crítica que facía, e xente se enfadou moitísimo, ou hai discusións dicindo este que nos venga a dicir a nós, non é certo, non sei que, decía que ás veces o pensamento crítico hai obxectivos como moi máis evidentes, máis de caixón, e outros no que hai que afinar moitísimo máis e hai que profundar moito máis. Queda aí un poquinho, o mellor está como reto de dicir, bueno, xa con a homeopatía a costa, ainda hai máis cousas e moitas máis voltas que dar. Bueno. Nada, no, acaba de poñernos un reto na mesa, todos a pensar, que temos moito que pensar e moito que traballar, non só sobre a homeopatía, sino en realidade sobre todo o que é a pseudociencia e todo o que é a ciencia, para conseguir que isto non siga pasando. Moitas gracias a todos e todas por vir. Ben, pois... Era únicamente unha vez máis para dar as grazas a todo o mundo, tanto as persoas ponentes, relatores e relatoras como os participantes por esta discusión. Eu creo que, bueno, que saíron cuestións moi interesantes e que moitas das cousas que se dixeron pois levan moita razón, como por exemplo, pois parece ser que só o 30% da información e dos coñecementos se adquiren na escola e o 70% fora. Entonces, ter, por exemplo, programas de radio dedicados á ciencia, non? E sabemos que fan efecto, porque, como decía Blanca esta mañán, a xente deixou de chamar a alimañas os lobos e algunha cosa máis, pois grazas aos programas de Rodríguez de la Fuente.
Entón, efectivamente, todo iso pois, é un traballo, unha ferramenta para a escola, para a universidade, e afortunadamente, pois eso, hai programas como Efervesciencia, e páxinas como G-Ciencia, que leva pouco tempo, pero que é unha ferramenta moi útil, como Sete Estrelo, e agora a sección de Ciencia do Consello da Cultura Galega, e todo iso, pois, ten que, desde logo, ser unha rede non máis integrada. E nada máis, así que creo que Paco agora dá fin á xornada. Simplemente, en nome do... Perdonar, en primeiro lugar, pedir perdón porque non puiden estar a sesión de tarde porque tiño unha ocupación ineludible, unha reunión que desde que cheguei agora, incluso saí antes de tempo, non? E, polo tanto, sinto non haber estado nun debate que seguramente foi, polo que pesquei, foi interesantísimo, non? Pero, bueno, eso é xa auga pasada. Por lo tanto, é único agradecerlle sobre todo aos ponentes, non? As súas intervencións, que polo que puiden apreciar pola mañá e as boas contestacións foron de moito nivel e moita altura, aos asistentes un día tan difícil como hoxe, e unha pequena cuña publicitaria. No Consello estamos preparando unha... Ti non estabas na última reunión e, por tanto, non é unha novidade para ti. Estamos preparando unha xornada probablemente para final de ano sobre pseudociencia. É un antropólogo sobre o pensamento máxico. E despois iremos xa entrando en o que pasa é o problema que estamos atopando é que hai demasiadas parcelas e non sabemos se imos a facer unha soa xornada ou un miniciclo de tardes nada máis, que a mellor é máis eficaz, non? Utilizar nada máis que as tardes, que é un formato que están utilizando agora no Consello, non? En vez de facer unha xornada de día inteiro, pois a mellor facer 3 xornadas de tarde, nada máis, non? Bueno, o que sí, simplemente quería decir é que eso está en carteiras, está elaborando, agardo que antes de final de que collamos as vacacións teñámosla perfilada, e polo tanto que é un tema que non quedou non se esqueceu, é un tema que seguiremos con ele probablemente durante bastante tempo. Moitas grazas a todos. Organización das jornadas, a xente de actividades, a Rosa, a Neiros, que estivo aquí todo o día, a Soselens e a Tere, por todo o seu traballo.